6. Revolución. Para poñer fin a todas as xerarquías coercitivas e abrir espazo para organizar unha sociedade libre e horizontal, a xente debe superar os represivos poderes do Estado, abolir todas as institucións do capitalismo, o patriarcado, a supremacía branca e crear comunidades que se organicen sen novas autoridades. Como podería a xente organizada horizontalmente superar o Estado? Se os anarquistas creen na acción voluntaria e organización descentralizada, como poderían ser o suficientemente fortes como para derrocar a un goberno e un exército profesional? De feito, os fortes movimentos anarquistas e antiautoritarios derrocaron exércitos e gobernos nunha serie de revolucións. A miúdo, isto ocorre en períodos de crise económica, cando o Estado carece de recursos vitais, ou de crise política, cando o Estado perdeu toda a ilusión de legitimidade. A Revolución Soviética de 1917 non comezou como terror antiautoritario que chegou despois de que Lenin e Trotsky a secuestraran. Foi unha rebelión multiforme contra o zar e contra o capitalismo. Incluíu actores tan diversos como revolucionarios socialistas, republicanos, sindicalistas, anarquistas e bolcheviques. Os propios soviets foron consellos espontáneos de traballadores sen partido que se organizaron ao longo de líneas antiautoritarias. Os bolcheviques obtuveron o control e finalmente suprimiron a revolución xogando un efectivo xogo político que incluía cooptar ou sabotear aos soviets, facerse cargo do exército, manipular e traicionar aos seus aliados e negociar coas potencias imperialistas. Os bolcheviques establecéronse habilmente a sí mesmos como novo goberno e os seus aliados cometeron o erro de creer na súa retórica revolucionaria. Unha das primeiras accións do goberno bolchevique foi firmar o Tratado de Paz de puñaladas pola espalda contra os cos imperios alemán e austriaco. Para sair da Primeira Guerra Mundial e librar o exército para accións internas, os leninistas cederon aos imperialistas un tesouro no diñeiro e recursos estratégicos, e chegaron ao país de Ucrania sin consultar aos ucranianos. Os campesiños no sur de Ucrania rebeláronse, e foi ali onde o anarquismo foi máis forte durante a Revolución Soviética. Os rebeldes, que facíanse chamar Exército Insurgente Revolucionario, foron coñecidos comúnmente como magnovistas despois de Néstor Magno. A súa estrategia militar máis influente é un organizador anarquista especializado. Magno fora liberado de prisión despois da revolución en febreiro de 1917 e regresou á súa cidade natal para organizar unha milicia anarquista para loitar contra as forzas de ocupación alemanas e austríacas. A medida que o exército anarquista insurrecto creceu, desenvolveuse unha estrutura máis formal para permitir a coordinación estratégica ao longo de varios frentes, pero seguía sendo unha milicia de voluntarios baseada no apoio dos campesiños. Cuestións de política e estrategia decidíanse nas xuntas xerais de campesiños e traballadores, sendo axudados en lugar de impedidos por a súa estrutura de participación flexible e un forte apoio dos campesiños. Eles liberaron unha área de aproximadamente 300 por 500 km de diámetro que contiña 7 millóns de habitantes en torno á cidade de Gulaipolé. A veces, as cidades que rodeaban esta zona anarquista, Alexandrovsk e Ekaterinoslav, ahora chamada Zaporizhye e Dnipropetrovsk, respectivamente, así como Melitopol, Mauripol e Berdyansk, foron liberadas do control do Estado, a pesar de que elas cambiaron de mans varias veces durante a guerra. A autoorganización das líneas anarquistas desplegouse máis consistentemente nas zonas rurais destes tumultuosos anos. En Gulaipolé, os anarquistas estableceron 3 centros de ensinanza secundaria e deronlle o dinheiro expropiado dos bancos aos orfanatos. Ao longo da zona, aumentou a alfabetización entre os campesiños. Ademais de enfrentar aos alemáns e aos austriacos, os anarquistas tamén loitaron contra as forzas dos nacionalistas que trataron de someter ao recién independente País Baixo un goberno propio ucraniano. Eles chegaron a ocupar o Frente Sur contra o exército dos rusos blancos, a aristocracia, exército procapitalista financiado e armado en gran parte polos franceses e estadounidenses. Mentre que os seus supostos aliados, os bolcheviques, retiñan as armas e municións e comezaban a eliminar aos anarquistas para deter a difusión do anarquismo emanado do territorio magnovista. Os rusos blancos finalmente abrironse paso a través do fomento Frente Sur e reconquistaron Gulaipolé,
Magno retirouse cara ao oeste, arrastrando unha grande parte das milicias blancas. O resto das cales repeleron o exército rojo e avanzaron constantemente cara a Moscú. Na batalla de Perejenovka, no oeste de Ucrania, os anarquistas arrasaron co exército blanco que os perseguía. A pesar de que estaban superados en número e armamento, executáronse efectivamente unha serie de brillantes maniobras desenvolvidas por Magno, que non tiña formación militar nin experiencia. O exército anarquista voluntario regresou a Gula e Polé liberando o campo e as cidades máis importantes dos blancos. Este repentino cambio cortou as líneas de abastecemento dos exércitos que habían chegado casi a Moscú, que chegaran casi a Moscú, forzándose a retirarse e salvando a Revolución Rusa. Por un ano máis, unha sociedade anarquista floreceu outra vez nos alrededores de Gula e Polé, a pesar dos esforzos de Lenin e Trotsky para reprimir aos anarquistas da forma na que había reprimido a toda a Rusia e o resto de Ucrania. Cando unha nova incursión blanca, baixo o mando do general Grangel amenazou a revolución, os magnovistas novamente acordaron unirse aos comunistas contra os imperialistas, a pesar da traición anterior. O contingente anarquista acepta unha misión suicida de sacar ao enemigo das súas posicións armadas no istmo Perekop de Crimea. Tiveron un éxito en isto e capturaron a estratégica cidade de Simferopol, volvendo a desempeñar un importante papel na derrota dos blancos. Despois da victoria, os bolcheviques rodearon e masacraron a maioría de contingente anarquista, ocuparon Gola e Polé e executaron a moitos influentes organizadores e combatentes anarquistas. Magno e algúns outros escaparon e confundiron ao masivo exército rojo con unha eficaz campaña de guerra de guerrillas durante moitos meses, incluso provocando varias desercións importantes. Sen embargo, ao final, os sobreviventes decidiron escapar ao oeste. Algúns campesiños de Ucrania mantiveron os seus valores anarquistas e levantaron a bandeira anarquista como parte da resistencia campesiña contra os nazis e os estalinistas durante a Segunda Guerra Mundial. Incluso hoxe en día, a bandeira roja e negra é un símbolo da independencia de Ucrania, na que poucos conocen os seus orixenes. Os magnovistas do sur de Ucrania mantiveron o seu carácter anarquista en condicións extremadamente difíciles. Guerra constante, a traición e represión dos supostos aliados, as presións de morte que tiñan por defenderse con violencia organizada. En estas circunstancias, seguiron loitando pola liberdade, incluso cando non estaban nos intereses das súas forzas armadas. Unha e outra vez intercederon para evitar matanzas contra comunidades xudías, mentres que os nacionalistas ucranianos e bolcheviques avivaban as chamas do antisemitismo para proporcionar un chivo expiatorio aos problemas que eles mismos foron agravando. Magno personalmente matou a un xefe militar veciño e potencial aliado que había ordenara matanzas, incluso momentos en que se necesitaban aliados desesperadamente. Durante outubro e novembro, Magno ocupou o territorio Ekaterinoslav e Aleksandrovsk durante varias semanas, polo que obtuvo a súa primeira oportunidade de aplicar os conceptos do anarquismo á vida da cidade. O primeiro acto de Magno ao entrar nunha cidade grande despois de abrir as prisións era disipar calquera impresión de que el viñera a introducir unha nova forma de goberno político. Publicáronse anuncios informando a xente do pobo de que no sucesivo eran libres de organizar as súas vidas segundo a súa conveniencia, que o exército insurxente non lles dictaría nin orden que fixeran nada. Foron proclamadas a liberdade de expresión, prensa, reunión. E, en Ekaterinoslav, media docena de periódicos que representaban unha amplia gama de opinións políticas se levantaron durante a noite. Ainda que fomentaba ao mismo tempo a liberdade de expresión, Magno non toleraba ninguna organización política que buscara impoñer a súa autoridade sobre o povo. Polo tanto, disolveu os comités revolucionarios bolcheviques, Revkomi, en Ekaterinoslav, Aleksandrovsk, instalando aos seus membros a facer un pouco de comercio honesto. Os magnovistas, abocados á defensa da rexión, deixaron a organización socioeconómica aos povos e cidades. Esta práctica de non intervir sobre outros foi acompañada por un énfasis interno na democracia directa. Os oficiais foron elegidos de cada subgrupo de combatentes e poderían ser revocados por este mesmo grupo. Eles non eran reverenciados, non recibían privilexios materiais e non podían dirixir dende atrás para evitar os riscos do combate.
En contraste, os oficiales do exército vermello eran designados dende arriba e recibían os privilexios e salarios máis altos na escala do exército zarista. De feito, os bolcheviques tomaran esencialmente a estructura e o personal do exército zarista despois da Revolución de Outubro. Conservaron a maior parte dos oficiais, pero os reformaron nun exército popular, mediante a adición de funcionarios políticos responsables de identificación de contrarrevolucionarios ao ser eliminados. Tamén adoptaron a práctica imperialista de manter soldados lonxes do continente e dos seus fogares, en zonas onde non se fala o idioma, polo que sería máis probable obedecer ás ordes de reprimir aos lugareños e menos probable desertar. Sen dúbida, o exército insurgente revolucionario impuxo unha estricta disciplina eliminando os supostos espías e aqueles que abusaban dos campesiños para beneficio persoal, como estafadores e violadores. Os insurgentes deben de soster moitas das mesmas facultades sobre a poboación civil como a calqueira outro exército. Entre as súas moitas oportunidades para abusar de aquel poder, algúns deles probablemente o fixeron. Sen embargo, a súa relación cos campesiños foi única entre as grandes potencias militares. Os magnovistas non podían sobrevivir sen o apoio popular. E durante a súa larga guerra de guerrillas contra o exército vermello, moitos campesiños proporcionaronlles cabalos, comida, aloxamento, axuda médica e recopilación de intelixencia. De feito, os propios campesiños provían a maioría dos combatentes anarquistas. Tamén se debateu canto de democráticas eran as organizacións magnovistas. Algúns historiadores din que Magno exercía un control sustancial sobre os soviets libres. As asambleas en partido en onde traballadores e os campesiños tomaban as súas decisións e organizaban os seus asuntos. Incluso os historiadores simpatizantes relatan anécdotas de Magno intimidando delegados que ele veu contra revolucionarios nas reunións. Pero hai que sopesar estas contra as moitas ocasiones que Magno rechazou posicións de poder ou o feito de que deixou ao soviete revolucionario militar a asamblea que decidía a política militar de milicias campesiñas nun intento de salvar o movimento da represión bolchevique. Unha das críticas de que os bolcheviques facían dos magnovistas era que o seu soviete revolucionario militar, o máis cercano que podían ter unha organización dictatorial, non exercía ningún poder real. En realidad era só un grupo asesor, mentre que os grupos individuales e traballadores e as comunidades campesiñas conservaron a súa autonomía. Máis caritativa é a descripción do historiador soviético Kubanin. O órgano supremo do exército insurgente era o seu soviet revolucionario militar, elixido nunha asamblea xeral por todos os insurgentes. Nin o comando xeral do exército nin Magno mismo movían realmente movimentos, sino que simplemente reflexaban as aspiracións da masa, actuando como seus axentes ideolóxicos e técnicos. Outro historiador soviético, Yefimov, di: "Ninguna decisión foi tomada nunca de forma individual. Todas as cuestións militares foron objeto de debate común". Ampliamente superados en número e armamento, as milicias anarquistas de voluntarios derrotaron con éxito aos exércitos alemáns, austríacos, a ucraniano nacionalista e aos rusos blancos. Requiriuse de un exército profesional suministrado polas grandes potencias industriais do mundo e a simultánea tradición dos seus aliados para poder detelos. Si superan entón o que sabemos agora, que os revolucionarios autoritarios poden ser tan tiránicos como os gobernos capitalistas, e os anarquistas rusos en Moscú e San Petersburgo tivesen éxito en cuidarse dos bolcheviques dende o secuestro da Revolución Rusa, as cousas serían distintas. Ainda máis impresionante que o exemplo dado polos magnovistas é a victoria obtida por varias nacións indígenas en 1868. Nunha guerra de 2 anos, miles de guerreiros das nacións Lakota e Cheyenne derrotaron aos militares de Estados Unidos e destruíron varias fortalezas do exército durante o que chegou a ser conocido como a Guerra de Nube Vermella. En 1866, os Lakota reuníronse co goberno dos Estados Unidos en Fort Laramie, porque este último quería permiso para construir un camiño militar a través do país do río Power para facilitar a chegada dos colonos blancos que buscaban ouro. O exército de Estados Unidos xa derrotara os Arapo no seu intento de abrir o área aos colonos blancos, pero fora incapaz de derrotar aos Lakota. Durante as negociacións, fixose evidente que o goberno dos Estados Unidos xa iniciara o proceso de construcción de fortes militares ao longo deste camiño, sin nin sequera ter garantizado o permiso para o mesmo.
O xefe de guerra, Oglala, Lakota Nuber Vermella, comprometeuse a resistir calquera intento blanco para ocupar o área. Non obstante, no verán de 1866, os militares de Estados Unidos comezaron a enviar máis tropas á rexión e a construir novas fortalezas. Os guerreiros Lakota, Cheyenne e Arapo, seguindo a dirección de Nube Vermella, comezaron unha campaña de resistencia de guerrilla, cerrando efectivamente o camiño de Bozeman e acosando as tropas acantonadas nas fortes. O exército ordenou unha agresiva campaña de inverno e o 21 de decembro, cando un tren de madeira foi atacado unha vez máis, un exército de cerca de 100 soldados dos Estados Unidos decidiu perseguilos. Encontráronse mordendo o anzuelo nunha trampa na que incluso participou o guerreiro Oglala Cabalo Loco, Tolo. Toda a campaña foi derrotada e asesinada pola unha forza de entre 1000 a 3000 guerreiros que esperaban para a emboscada. O oficial a mando dos soldados blancos foi apuñalado hasta a morte nun combate man a man. Os Lakota solo deixaron vivo un muchacho con un clarín que loitou só co seu clarín cuberto dunha piel de búfalo como un signo de honor. Con estos actos, os guerreiros indígenas demostraron a capacidade dunha forma de guerra moito máis respetuosa en contraste cos colonos e soldados blancos, os que a miúdo lles extraían os fetos das mulleres embarazadas e utilizaban os xenitais amputados das súas víctimas desarmadas como bolsas para o tabaco. En verán de 1867, as tropas de Estados Unidos con rifles novos de repetición loitaron contra os Lakota en dúas batallas, pero non puderon levar a cabo ofensivas exitosas. Ao final, eles pideron negociar a paz, ao cal Nube Vermella contestou que só a concedería se os fortes militares eran abandonados. O goberno dos Estados Unidos estuvo de acordo e nas conversacións de paz recoñeceron os dereitos dos Lakota, as Black Hills e ao país Río Potwer, unha enorme zona que actualmente ocupan os estados de Dakota do Norte, Dakota do Sur e Montana. Durante a guerra, os Lakota e Cheyenne organizáronse sin coerción ou disciplina militar, pero contrariamente ás dicotomías típicas, a súa relativa falta de xerarquía non obstaculizou a súa capacidade para a organización. Polo contrario, mantuveronse unidos durante unha guerra brutal, baseándose nunha disciplina colectiva e automotivada, así como en diferentes formas de organización. No exército occidental, a unidade máis importante é a policía militar, o oficial, que camiña detrás das tropas, coa pistola cargada e lista para disparar a quen se dé a volta e fuxa. Os Lakota e Cheyenne non tiñan a necesidade de impoñer disciplina dende arriba. Eles estaban loitando por defender as súas terras e a forma de vida en grupos unidos por lazos de parentesco e afinidade. Alguns grupos de combate estruturaron con unha cadena de mando, mentras que outros operaban dunha maneira máis colectiva. Pero todos eles se reunían voluntariamente alrededor dos individuos con maiores capacidades organizativas, poder espiritual e experiencia de combate. Estes xefes de guerra non controlaban aqueles que os seguían por moito que os inspiraran. Cando a moral era baixa ou unha pelea parecía desesperada, os grupos de guerreiros a miúdo iban ás súas casas, sendo sempre libres de facelo. Se un xefe declaraba a guerra, tiña que ir, pero nadie máis tiña que facelo, polo que un líder que non podía convencer a nadie para seguirlo á guerra estaba participando en un proxecto vergonzoso e ao borde do suicidio. Polo contrario, os políticos e xenerais da sociedade occidental adoitan comezar guerras impopulares e eles nunca son os que sufren as consecuencias. As sociedades guerreiras xogaron un importante papel na organización indígena para a guerra, pero as sociedades de mulleres foron vitais tamén. Elas desempeñaron un papel similar ao de quartermaster nos exércitos occidentais, suministrando os alimentos e materiais coa diferencia que donde o quartermaster é só unha peza obedecendo órdenes, as mulleres Lakota e Cheyenne negábanse a cooperar se non estaban de acordo coas razóns dunha guerra. Tendo en conta que unha das contribucións máis importantes de Napoleón á guerra europea foi a idea de que un exército marche sobre o seu estómago, conviértese en evidente que as mulleres Lakota e Cheyenne exercían máis poder nos asuntos das súas nacións do que as historias escritas por homes blancos nos levan a creer. Ademais, as mulleres que así o decidían podían loitar xunto aos homes. A pesar de estar increíblemente superados en número polos militares de Estados Unidos e colonos, paramilitares brancos, os nativos americanos gañaron. Despois da guerra da Nube Vermella, os Lakota e Cheyenne disfrutaron de casi unha década de autonomía e paz. Contraria aos alegatos pacifistas sobre a resistencia militante, os vencedores non comezaron a oprimir a outros,
ou crearon un incontrolable ciclo de violencia solo porque se pelearan violentamente para votar aos invasores blancos. Eles ganaron para eles mismos varios anos de liberdade e paz. En 1876, os militares de Estados Unidos nuevamente invadiron o territorio de Lakota para intentar obligarlos a vivir en las reservas que se transformaran en campos de concentración como parte da campaña de xenocidio contra as poboacións indígenas. Varios miles de soldados participaron comenzando con varias derrotas. A máis notable das cales foi a batalla de Greasy Grass Creek, tamén coñecida como a batalla de Little Bighorn. Alrededor de 1000 guerreiros, Lakota e Cheyenne defenderonse a sí mesmos dun ataque. Dezmaron a unidade de cabalería ao mando de George A. Custer e mataron a varios centos de soldados. O propio Custer previamente invadira as terras Lakota para difundir rumores sobre ouro e provocar unha nova ola de colonos blancos, os cales foron unha importante forza impulsora para o xenocidio. Os colonos, ademais de ser unha forza paramilitar armada responsable dunha grande parte dos abusos e asesinatos, entregaban un pretexto suficiente para chamar ao exército. A lógica era que os pobres granxeiros humildes, no acto de invadir outro país, debían ser defendidos dos indios merodeadores. O goberno de Estados Unidos, en última instancia, ganou a guerra contra os Lakota ao atacar as súas vilas invadindo seus terrenos de caza e instaurando unha forte represión contra o pobo que vive nas reservas. Un dos últimos en rendirse foi o guerrero Oglala Crazy Horse, que fora un dos líderes máis eficaces na loita contra os militares de Estados Unidos. Despois de que o seu grupo acordou entrar na reserva, Crazy Horse foi detido e asesinado. A súa última derrota non indica unha debilidade na organización horizontal dos Lakota e Cheyenne, tanto como no feito de que a poboación blanca estadounidense que trataba de exterminalos superaba en número a estes grupos indígenas nunha proporción de 1000 a 1, e tiñan a capacidade de difundir a acción das drogas e enfermedades na súa propia casa mentras destruían a súa fonte de alimento. A resistencia a Lakota nunca acabou e ainda poden gañar finalmente a guerra. En decembro de 2007, un grupo de Lakotas fixeron valer novamente a súa independencia, informando ao Departamento de Estado dos Estados Unidos que estaban retirándose de todos os tratados que xa foran rotos polo goberno dos colonos e separándose como unha medida necesaria cara ás condicións do apartheid colonial. Algúnas das loitas máis intransixentes contra o Estado son indigenistas. As loitas actuales indigenistas crearon algúnas das únicas zonas de América do Norte que gozan de autonomía física e cultural e que foron autodefinidas con éxito nos periódicos enfrentamentos co Estado. Estas loitas, por o xeral, non os identifican a eles mesmos como anarquistas, e quizáis por esta razón os anarquistas teñen incluso moito máis que aprender deles. Pero si sí, a aprendizaxe non é outra relación mercantil por un simple acto de adquisición, entonces debe ir acompañada de relacións horizontais de reciprocidade, é dicir, de solidaridade. A nación Mohawk loitou largamente contra a colonización, e no 1990 gañaron unha gran victoria contra as forzas do Estado dos colonos. No territorio Canesaketeic, cerca de Montreal, os blancos da cidade de Oka querían ampliar un campo de gol a costa dunha zona boscosa onde se encontraba un cementerio Mohawk, o que desatou as protestas. Na primavera de 1990, os Mohawks estableceron un campamento ali e bloquearon a carretera. En o 11 de xullo de 1990, a policía Quebec atacou o campamento con gases lacrimóxenos e armas automáticas, pero os defensores Mohawk estaban armados e atrincherados. Un policía foi asesinado a tiros e o resto fuxiu. Os automóviles de policía que foran deixados tras o pánico utilizáronse para construir novas barricadas. Mientras tanto, os guerreiros Mohawk de Kanawake bloquearon o ponte Mercier detendo o tráfico de cercanías de Montreal. A policía iniciou unha serie das comunidades Mohawk, pero máis guerreiros viñeron contrabandeando suministros. Os que resistían organizaron comida, atención médica e servicios de comunidades, de comunicacións, e os bloqueos persistiron. Turbas blancas formadas en cidades aledañas amotináronse exixindo a violencia policial para abrir o ponte e restaurar o tráfico.
Más tarde, en agosto, estas turbas atacaron a un grupo de Mohawks mientras que la policía se preparaba. O 20 de agosto, los bloqueos mantiñanse fortes, y el ejército canadiense tomó poder bajo el sello de la policía. En total, 4.500 soldados fueron desplegados, apoyados por tanques, vehículos blindados, helicópteros de combate, aviones, artillería y buques de guerra. O 18 de septiembre, los soldados canadienses atacaron Tecahuiza Island, disparando gas lacrimógeno y balas. Los Mohawks respondieron y los soldados tuvieron que ser evacuados en helicóptero. A través de Canadá, los indígenas protestaron en solidaridad con los Mohawks. Ocuparon edificios, bloquearon vías férreas y carreteras y llevaron a cabo actos de sabotaje. Desconocidos quemaron pontes de ferrocarril en British Columbia y Alberta y derribaron 5 torres de energía hidroeléctrica en Ontario. O 26 de septiembre, el resto de los Mohawks sitiados declararon la victoria y fueronse después de quemar sus armas. El campo de golf no se armó y la mayoría de los detenidos fueron absueltos los cargos de porte de armas y disturbios. Oka sirvió para revitalizar el espíritu guerrero de los pueblos indígenas y a nuestra voluntad para resistir. A finales de los años 90, el Banco Mundial amenazó con no renovar un dos principales préstamos que el gobierno boliviano dependía. Sin ellos, no estaban de acuerdo con privatizar todos los servicios de agua de la ciudad de Cochabamba. El gobierno cedió y firmó un contrato con un consorcio liderado por las corporaciones de Inglaterra, Italia, España, Estados Unidos y Bolivia. El consorcio de aguas, careciendo de conocimientos respecto a las condiciones locales, de inmediato elevó las tasas hasta el punto de que muchas familias tuvieron que pagar una quinta parte de sus ingresos mensuales solo por agua. Además de esto, aplicaron una política de cortar el servicio de agua a los hogares que no pagaran. En enero de 2000 estallaron grandes protestas contra la privatización de agua. Campesinos, principalmente indígenas, reunieronse en la ciudad junto con trabajadores jubilados, empleados textiles, vendedores ambulantes, jóvenes sin fogar, estudiantes y anarquistas. Los manifestantes tomaron la plaza central y levantaron barricadas en las principales carreteras. Organizóse una folga general que paralizó la ciudad durante 4 días. O 4 de febrero, una gran marcha de protesta fue agredida por policías y soldados. 2 centenares de manifestantes fueron arrestados, mientras que 70 personas y 51 policías resultaron feridos. En abril, a xente otra vez apoderouse da plaza central de Cochabamba, e cando o goberno comezou a arrestar aos organizadores, as protestas estendéronse ás cidades de La Paz, Oruro e Potosí, así como en moitos povos rurais. As principais carreteras en todo o país foron bloqueadas. O 8 de abril, o presidente boliviano declarou o estado de sitio por 90 días, a prohibición de reuniones de más de 4 persoas, a restricción de actividade política, permitindo detencións arbitrarias, o establecemento de toques de queda e poñer as estacións de radio baixo control militares. A policía ocasionalmente uníase aos manifestantes para exigir maiores pagas, incluso participaron en algúns disturbios. Pero unha vez que o goberno levou os seus salarios, volveron a traballar e continuaron golpeando e detendo os seus antigos camaradas. En todo o país loitouse contra a policía e os militares con pedras e cócteles Molotov, sufrindo moitas lesións e múltiples mortes. O 9 de abril, soldados que trataban de eliminar unha barricada encontraron resistencia e dispararon matando a 2 manifestantes e ferindo a varios outros. Os veciños atacaron aos soldados e apoderáronse das súas armas e abriron fogo. Máis tarde, interrumpiron un hospital e apoderáronse dun capitán do exército que os ferira e lincharon. Mientras las protestas violentas solo mostraban signos de crecimiento con frecuencia debido a repetidos asesinatos y a represión violenta de la policía y los militares, o Estado canceló su contrato con el consorcio de aguas y el 11 de abril anuló la ley que autorizaba la privatización de agua en Cochabamba. La gestión de infraestructura para agua fue entregada a un grupo de coordinación comunitario que surgirá a partir de un movimiento de protesta. Algunos de los participantes en la lucha posteriormente viajaron a Washington D.C. para unirse a los manifestantes antiglobalización, mostrando su intención de cerrar la reunión anual del Banco Mundial.
As queixas dos manifestantes trasladáronse máis alá da privatización da auga nunha cidade. A resistencia xenerara unha rebelión social que incluía o rechazo socialista ao neoliberalismo, o rechazo anarquista do capitalismo, o rechazo dos agricultores ás súas deudas, as demandas dos pobres para baixar os prezos dos combustibles e o fin da propiedade das multinacionais sobre o gas boliviano e as demandas indígenas pola soberanía. Do mesmo modo, a resistencia feroz nos anos posteriores derrotou a élite política de Bolivia en varias ocasións. Agricultores e anarquistas armados con dinamita fixéronse cargo dos bancos para gañar o perdón das súas deudas. Baixo intensa presión popular, o goberno nacionalizou a extracción de gas e un poderoso sindicato de campesiños indígenas derrotou o programa de erradicación da coca respaldado polos Estados Unidos. Os cultivadores de coca incluso elevaron ao seu líder, Evo Morales, a ser elegido presidente, dando a Bolivia o seu primeiro xefe de Estado indígena. A causa disto, Bolivia enfrentase actualmente a unha crise política que o goberno pode ser incapaz de resolver, así como a élite tradicional, ubicada nas zonas orientales blancas do país. Néganse a someterse ás políticas progresistas do goberno de Morales. Nas zonas rurales, as comunidades indígenas utilizaron medios máis directos para conservar a súa autonomía. Continuaron co bloqueo de carreteras, saboteando os intentos de control gubernamental dos seus povos a través de actos cotidianos de resistencia. En non menos de unha docena de ocasións en que un alcalde en particular ou un funcionario do goberno resultou especialmente intrusivo e abusivo, este foi linchado polos lugareños. A resistencia descentralizada pode derrotar ao goberno nun enfrentamento armado, podendo tamén derrocar gobernos. En 1997, a corrupción do goberno e un colapso económico provocaron unha insurrección masiva en Albania. En cuestión de meses, a xente armouse e obligaron ao goberno e á policía secreta a fuxir do país. Eles non estableceron un novo goberno nin se uniron baixo un partido político. Máis ben, colocáronse fora do Estado para crear rexións autónomas onde poderían organizar as súas propias vidas. A rebelión estendeuse de maneira espontánea, sen dirección central ou incluso coordinación. As persoas en todo o país identificaron ao Estado como seu opresor e atacárono. As cárceles foron abertas e as estacións de policía e edificios de goberno queimados hasta os cementos. A xente tratou de cumprir coas súas necesidades ao nivel local dentro das redes sociales preexistentes. Por desgracia, carecían de un movimento consciente anarquista ou antiautoritario. Rechazando as solucións políticas intuitivamente, pero non explícitamente, carecían dun análisis que permitiera identificar todos os partidos políticos como enemigos pola súa propia naturaleza. En consecuencia, o Partido da Oposición Socialista logrou instalarse a sí mismo no poder. A pesar de que isto implicara unha ocupación de miles de tropas da Unión Europea para pacificar a Albania por completo. Incluso nos países máis ricos do mundo, os anarquistas e outros rebeldes poden derrocar o Estado nunha área limitada, creando unha zona autónoma na que poden prosperar novas relacións sociais. En 1980-81, o Partido Conservador Alemán perdeu o poder en Berlín despois de tratar de aplastar pola forza o movemento Ocupa. Os ocupantes ilegais ocuparon edificios abandonados como unha loita contra o aburguesamento e a decadencia urbana, ou simplemente se proporcionaron a sí mesmas unha vivenda libre. Moitos ocupas, conocidos como autonomen, identificáronse con un movimento anticapitalista, antiautoritario, que veu a estas ocupas como burbullas de liberdade nas cales se creaban os inicios dunha nova sociedade. En Berlín, a loita máis feroz foi no barrio de Kreuzberg. Nalgúnas áreas, a maioría dos resistentes eran autonomen, desertadores escolares e inmigrantes, sendo en moitos aspectos unha zona autónoma. Utilizando todo o poder da policía, a cidade tratou de desaloxar as ocupas e aplastar o movimento, pero os autonomen defenderonse. Defenderon o seu barrio con barricadas, pedras e cócteles molotov, superando a policía na loita callejera. Contraatacaron causando estragos nos distritos financieros e comerciales da cidade. O partido gobernante renunciou durante a desgracia e os socialistas tomaron o poder. Estos últimos emplearon unha estrategia de legalización nun intento de socavar a autonomía de movimento, xa que non puderon desaloxalos á forza. Mentras tanto, os autónomos en Kreuzberg tomaron medidas para proteger o barrio dos vendedores de drogas coa campaña Os puños contra as agullas.
Tamén loitaron contra o burguesamento, destruindo restaurantes e bares burgueses. En Hamburgo, en 1976 e 1987, a policía foi detida polas barricadas dos Autonomen, cando intentaban desaloxar as ocupas de Haferstrasse. Despois de perder varias batallas nas principales calles e sufrir contraataques, como un ataque incendiario coordinado contra 13 tendas de departamento causando 10 millóns de dólares en danos, o alcalde legalizou as ocupacións que seguen en pé e seguen sendo centros de cultura e resistencia política hasta o momento de escribir este libro. En Copenhague, Dinamarca, o movimento juvenil autónomo continuou o ataque en 1976, mentre se desenvolvían accións militantes de ocupas e sabotaxe de estacións de Shell Oil e outros objetivos da loita antiimperialista. Varios centos de personas desviaron a súa marcha de protesta para sorprender e ocupar Riesgade, unha calle no barrio de Osterbo. Levantaron barricadas e obtuveron o apoio do barrio. Trouxeron víveres aos veciños, ancianos bloqueados polas barricadas. Durante 9 días, os autónomen se tomaron as calles, derrotando a policía en varias batallas importantes. As estacións de radio libres en toda Dinamarca axudaron a movilizar o apoio, incluindo alimentos e suministros. Finalmente, o goberno anunciou que traería aos militares para limpiar as barricadas. Os xóvenes nas barricadas anunciaron a conferencia de prensa, pero cando chegou a mañan designada, desapareceran. Dous negociadores da cidade preguntarase: a donde foron os Bathers brigadistas de ocupación cando se marcharon? Que aprendeu o ayuntamento? Parecería que a acción pudese empezar novamente unha vez máis en calquera lugar, en calquera momento, aínda máis grande, cos mesmos participantes. No 2002, a policía de Barcelona intentou desaloxar o Can Mazdeu, un gran centro social ocupado en unha ladeira ás foras da cidade. Can Mazdeu estaba conectado co movimento de ocupa, o movimento ecologista e a tradición local da resistencia. A ladeira circundante estaba coberta de xardíns, moitos deles utilizados polos antigos veciños que nos recordan a dictadura e a loita contra ela. Entenden que esta loita aínda continúa no noso país, nos nosos días, a pesar da apariencia dunha democracia. En consecuencia, o centro recibeu apoio de moitos rincóns da sociedade. Cando chegou a policía, os veciños levantaron barricadas e cerraron o paso. E por esos días, 11 personas colgaban con arsenes no exterior da construción colgando sobre a ladeira por encima do solo. Os partidarios entregaban e desafiaban a policía mentre outros tomaban medidas na toda a cidade, bloqueando o tráfico, atacando bancos, oficinas de bens raíces, un McDonald's e outras tendas. A policía tratou de matar de fame aos que colgaban do edificio e utilizaron tácticas psicolóxicas de tortura contra eles. Pero finalmente fracasaron. A resistencia derrotou o intento de desaloxo e a cidade autónoma sobrevive hasta os nosos días con xardíns comunitarios activos e un centro social. O 6 de decembro de 2008, a policía griega disparou a matar ao anarquista Alexis Grigoropoulos, de 15 anos de edad, no centro de Exarcha, a fortaleza autónoma anarquista do centro de Atenas. En cuestión de minutos, grupos anarquistas de afinidade comunicáronse por internet e telefonía celular, iniciando accións en todo o país. Estos grupos de afinidade, por centos que desarrollaran relacións de confianza e seguridade e a capacidade de realizar accións ofensivas en anos anteriores, organizáronse e levaron a cabo numerosos ataques a pequena escala ao Estado e ao capital. Estes ataques incluíron simples grafitis e expropiacións culturales populares nos supermercados, ataques con molotovs contra a policía, as súas patrullas e comisarías, e ataques con bombas contra vehículos e oficinas dos partidos políticos, institucións e empresas que levaran a reacción contra os movimentos sociales. Os inmigrantes, os traballadores, os presos e outros. A continuidade das accións creadas nun contexto de forte resistencia podería chegar ao primeiro plano cando a sociedade grega estuvera lista. A ira polo asesinato de Alexis entregou un punto de encontro para os anarquistas, quenes comezaron a atacar a policía por todo o país, mentre que a policía en moitas cidades nin sequera sabía o que estaba sucedendo. A forza do ataque rompeu a ilusión da paz social, e nos días posteriores centos de miles de persoas seguiron ás calles para expresar a rabia que tamén albergaban contra o sistema. Inmigrantes, estudiantes, escolares secundarios, traballadores, ancians ou revolucionarios da xeración anterior, toda a sociedade grega saíu a participar nunha diversidade de accións. Eles loitaron contra a policía e venceron, gañando poder para transformar as súas cidades. Tendas de luxo e edificios do goberno foron aplastados e queimados hasta os cementos. Escuelas, estacións de radio, teatros e outros edificios foron ocupados.
O seu duelo converteuse nunha celebración cando as persoas prenderon fuego conmemoraron a quema do vello mundo coas festas nas calles. A policía respondeu ca forza, ferindo e arrestando centos de persoas e enchendo o aire con gases lacrimóxenos. O pobo defendeuse con máis incendios, quemando todo o que odiaba e producindo espesas nubes de fume negro que neutralizaban o gas lacrimóxeno. Nos días nos que a xente comezou a irse, a casa, tal vez para volver á normalidade, os anarquistas mantuveron os disturbios en marcha, a modo de que non quedara dúda de que as calles pertencían ao pobo e que un novo mundo estaba ao seu alcance. En medio de todos os grafitis que apareceron nas paredes estaba a promesa: somos unha imaxe de futuro. Os disturbios duraron 2 semanas consecutivas. A policía perdera todo vestixio de control e quedara sen gas lacrimóxeno. Ao final, a xente foise a casa por puro agotamento físico, pero non se detuvo. Os ataques continuaron e gran parte da sociedade grega comezou a participar en accións creativas. A sociedade grega transformárase. Todos os símbolos do capitalismo e do goberno demostraron provocar o desprecio das masas. O Estado perdera a súa legitimidade e os medios de comunicación reducíronse a repetir a mentira transparente. Os manifestantes simplemente non saben o que queren. O movimento anarquista ganou o respeto en todo o país e inspirou a nova xeración. Os disturbios disminuíron, pero continuaron as accións. Ao describir estas líneas, a xente a través de Grecia continuou ocupando edificios, iniciando centros sociais, protestando, atacando, evaluando as súas estrategias e celebrando masivas asembleas para determinar a dirección da súa loita. Os estados democráticos aínda baraxan a opción de chamar ao exército cando as súas forzas policiais non poden manter o orde e en ocasións o fan incluso nos países máis progresistas. Sen embargo, esta opción tamén abre peligrosas posibilidades. Os disidentes tamén poden tomar as armas. Se a loita continúa gañando popularidade, máis e máis xente vai ver o goberno como unha forza de ocupación. Nun caso extremo, os militares poden amotinarse e a loita difúndese. En Grecia, os soldados estaban circulando cartas prometendo que se lles chamaba para a proposta de revolta, entregarían as súas armas ao pobo e abrirían fogo contra os policías. A intervención militar é unha etapa ineludible de calcara a loita para derrocar o Estado, pero se os movimentos sociais poden demostrar o valor e a capacidade organizativa para derrocar a policía, eles poden ser capaces de derrocar aos militares ou ganar ao seu lado. Gracias á retórica dos gobernos democráticos, os soldados de hoxe están moito menos preparados psicolóxicamente para reprimir levantamentos locales tan brutalmente como farían nun país estranxeiro. Debido á natureza globalmente integradora do sistema, os estados e outras institucións de poder se reforzanse mutuamente e, polo tanto, son máis fortes hasta certo punto. Pero máis alá deste punto, todos eles son máis débiles e vulnerables a un colapso de escala global como nunca antes na historia. A crise política en China podería destruir a economía de Estados Unidos e botar tamén outras fichas do dominó. Todavía non chegamos ao punto no que podamos derrocar a estrutura do poder mundial, pero é significativo que en competencias específicas do Estado sexa a miúdo incapaz de aplastarnos e as burbullas de autonomía coexisten no espazo co sistema que pretende ser universal e sen alternativas. Os gobernos son derribados cada ano. O sistema aínda non foi abolido porque os vencedores destas loitas sempre foron cooptados e reincorporados no capitalismo global. Pero se os movimentos antiautoritarios poden tomar explícitamente a iniciativa na resistencia popular, este será un signo de esperanza para o futuro. Como sabemos que os revolucionarios non se convertirán nas novas autoridades? Non é inevitable que os revolucionarios se conviertan nos novos dictadores, sobre todo se o objetivo principal é a abolición de toda autoridade coercitiva. As revolucións a través de todo o siglo XX crearon novos sistemas totalitarios, pero todas elas foron dirixidas ou secuestradas por partidos políticos. Ningún dos cales denunciaba o autoritarismo, polo contrario, un gran número deles prometeron que era unha ditadura proletariado ou goberno nacionalista. Os partidos políticos, despois de todo, son institucións inherentemente autoritarias. Incluso no caso improbable de que lexísticamente veñen de grupos desempoderados e construían estruturas internas democráticas, todavía deben negociar coas autoridades existentes para gañar influencia. E o seu último objetivo é ganar o control sobre unha estrutura de poder centralizado. Para que os partidos políticos obteñan o poder a través do proceso parlamentario, deben deixar de lado todos os principios igualitarios e metas revolucionarias que puderan ter e cooperar cos acordos preexistentes de poder como son as necesidades dos capitalistas, as guerras imperialistas, e así sucesivamente.
Este triste proceso foi demostrado polos partidos socialdemócratas de todo o mundo, desde de Labour no Reino Unido, co Partido Comunista en Italia, máis recentemente polo Partido Verde en Alemania, ou Partido dos Traballadores en Brasil. Por outra parte, cando os partidos políticos como os bolchevique, os Khmer Rouge, os comunistas cubanos tratan de impoñer o cambio mediante a adopción do control con un golpe de Estado ou guerra civil, o seu autoritarismo é aínda máis inmediatamente visible. Sen embargo, os revolucionarios expresamente antiautoritarios teñan a historia de destruir o poder en lugar de tomalo. Ningún dos seus levantamentos foi perfecto, pero deron unha esperanza para o futuro e lección sobre como se podería lograr unha revolución anarquista. Mientras que o autoritarismo é sempre un peligro, non é un resultado inevitable da loita. No 2001, despois de anos de discriminación e brutalidade, os Amazigh Bereber, habitantes de Kabilia, unha rexión de Arxelia, levantáronse contra o predominante goberno árabe. O detonante da sublevación chegou o 18 de abril cando Gendarmería matou a un xoven local e máis tarde someteu varios estudantes a detencións arbitrarias, aínda que o movemento resultante fora demostrado claramente ser moito máis amplio que só unha reacción contra a brutalidade policial. A partir do 21 de abril, a xente peleou contra a Gendarmería, queimaron comisarías, edificios gubernamentais e oficinas de partidos políticos de oposición. Ao notar que as oficinas e servicios sociais gubernamentais non se libraron, os intelectuais e periodistas nacionais, así como os izquierdistas na Francia paternalista, advertiron que os equivocados amotinados estaban destruindo os seus propios vecindarios. Omitindo o feito por hipocresía ou ignorancia de que os servicios sociais nas rexións pobres teñen a mesma función que a policía, só que levan a cabo a parte máis suave do traballo. Os disturbios generalizados na insurrección e a xente de Kabilia rapidamente alcanzaron unha das súas principales demandas: a eliminación da gendarmería na rexión. Moitas estacións de policía que non se queimaron totalmente foron sitiadas, as súas líneas de suministro foron cortadas, pero que a gendarmería tivo que salir a atacar solo para abastecerse. Nos primeiros meses a policía matou a máis dun centenar de persoas e feriu a miles, pero os insurxentes non deron marcha atrás. Debido á velocidade da resistencia, máis que a xenerosidade do goberno, Kabilia todavía estaba fora dos límites da xendarmería a comezos do 2006. O movimento rapidamente foi organizado na rexión liberada ao longo de líneas tradicionais e antiautoritarias. As comunidades resucitaron a tradición Amazigh de Larch ou Aruch en plural, unha asamblea popular para a autoorganización. Kabilia beneficiouse dunha arraigada cultura antiautoritaria. Durante a colonización francesa, a rexión era a cuna de frecuentes levantamentos e da resistencia cotidiana na administración do goberno. En 1948, por exemplo, unha asamblea do povo proibiu formalmente a comunicación co goberno sobre asuntos da comunidade. Quen entregue información a calquera autoridade, xa sea sobre a moralidade de outro cidadano, xa sea sobre as cifras fiscais, será sancionado con unha multa de 10.000 francos. É o tipo máis grave de multa que existe. O alcalde e a guarda rural non están excluídos. E cando os movimentos actuales comezaron a organizar comités de barrios e vilas, un delegado da Arch of Ait Denang declarou para demostrar que polo menos o recordo desta tradición non se perdera. Antes, cando o Tahmat se facía cargo da resolución de conflictos entre personas, eles castigaban ao ladrón ou ao estafador. Non era necesario ir ao tribunal. De feito, era vergonzoso. A partir do 20 de abril, os delegados de 43 cidades na subprefectura de Beni Douala, en Kabilia, estaban coordinando a convocatoria a unha folga xeral, así como a xente en moitos povos e barrios organizaban asambleas e coordinacións. O 10 de maio, os delegados a partir das diferentes asambleas de coordinación ao longo de Beni Douala reuníronse para formular as demandas e organizar o movimento. A prensa demostrou o papel que xogaría durante a insurrección, publicou un anuncio falso dicindo que unha reunión fora cancelada, pero ainda así acudeu en conxunto un gran número de delegados, sobre todo os de Wilaya, o distrito de Tizu Ouzou. Eles votaron un alcalde que intentou participar nas reunións. Aquí nós non necesitamos a un alcalde ou calquera outro representante do Estado, dixo un delegado.
Os delegados dos Aruch mantuveron reunións e crearon a coordinación interwilaya. O 11 de xuño reuníronse no Xeur. Nos, representantes das wilayas de Setís, Bord, Bu, Arredig, Buira, Bumerdes, Bejaia, Tizuuzu, Argel, así como o Comité Colectivo das Universidades de Argel, reunidos hoxe lunes 11 de xuño do 2001 na Casa da Xuventude Molod Farreón, Noxeur, Bejaia, adoptamos a seguinte tabla de demandas. Que o Estado adopte con urxencia a responsabilidade de todas as víctimas heridas e as familias dos mártires da represión durante estos eventos. O xuízo por un tribunal civil dos autores, investigadores e cómplices destos instigadores e cómplices destos crímenes e a súa expulsión das forzas de seguridade e dos cargos públicos. O estatus de mártir para dignificar a cada víctima caída durante estos eventos e a protección de todos os testigos do drama. A retirada inmediata das brigadas da gendarmería e os reforzos da URSS. A anulación dos procesos judiciais contra todos os manifestantes, así como a liberación daqueles que xa foron condenados durante estos eventos. O abandono inmediato das expedicións de castigo, intimidación e as provocacións contra a poboación. A disolución das comisións de investigación iniciadas polo poder. A satisfacción dos reclamos dos Amazi en todas as súas dimensións, de identidade, civilización, idioma e cultura, sin referéndum e sin condicións, e a declaración do Tamazic como lengua nacional e oficial, por un Estado que garantice todos os dereitos socioeconómicos e todas as liberdades democráticas, contra as políticas de subdesarrollo e a pauperización e miserabilización do povo argelino, a colocación de todas as funcións executivas do Estado, incluídas as forzas de seguridade, baixo autoridade efectiva de órganos democráticamente elixidos, por un urgente plan socioeconómico para toda a Cabilia, en contra de do Tamjekrainit, aproximadamente a arbitrariedade do poder, e de todas as formas de justicia, de injusticia e exclusión, por a reconsideración, caso por caso, dos exámenes regionais para todos os estudantes que non os aprobaron, por a entrega de subsidios de desemprego para todos os que fan menos do 50% do salario mínimo. Exiximos unha resposta oficial urxente e pública a estas demandas. Ulak, Smal, Ulak. A loita continúa. O 14 de xuño, centos de miles foron a marchar a Argel para presentar estas demandas, pero foron dispersados e secuestrados preventivamente pola acción policial. Aínda que o movemento foi sempre máis forte en Cabilia, este nunca se limitou a fronteiras nacionais culturais e recibiu apoio en todo o país. Sen embargo, os partidos políticos de oposición trataron de aguar o movemento reducindo as demandas a simples medidas contra a brutalidade policial e o recoñecemento oficial da lengua bereber. Pero a derrota da marcha de Argel en Argel efectivamente demostrou a debilidade do movemento fora de Cabilia. Un residente de Argel dixo: en relación á dificultade da resistencia na capital en contraste coas regións bereberes, eles teñen sorte, en Cabilia nunca están solos. Todos eles teñen a súa cultura e as súas estruturas. Nós vivimos en medio de soplóns e de afiches de Rambo. En xullo e agosto, o movemento propúxose a tarefa de reflexionar estratégicamente na súa estrutura. Adoptaron un sistema de coordinación entre os Aruch, Dairas e as comunas dentro de un wilaya e de elección de delegados dentro dos povos e barrios. Estos delegados formaron unha coordinación municipal que gozaba de plena autonomía de acción. A coordinación de toda a wilaya compónse dos delegados de cada unha das coordinacións municipais. Nun caso típico, en Bejaia, a coordinación expulsou aos sindicalistas e izquierdistas que se infiltraran e lanzou unha folga xeral pola súa propia iniciativa. Na culminación deste proceso de reflexión, o movemento identificou como unha das súas principales debilidades a relativa falta de participación das mulleres dentro das coordinacións, aínda que as mulleres desempeñaron un papel importante na insurrección en outras partes do movemento. Os delegados resolveron fomentar unha maior participación das mulleres. Ao longo deste proceso, algúns delegados trataron secretamente de dialogar co goberno, mentre que a prensa se movía entre demonizar o movemento e suxerir que as súas demandas máis cívicas poderían ser aceptadas polo goberno, facendo caso omiso ás súas demandas máis radicais. O 20 de agosto, o movemento demostrou o seu poder dentro de Cabilia como unha grande marcha de protesta, seguida por unha ronda de reunións interwilaya.
A rede do país esperou a que estas reunións demostraran a madurez do movemento resultaran en diálogo, pero as coordinacións continuaron rechazando as negociacións secretas e reafirmaron os acordos de El Xeur. Os comentaristas señalaron que se o movemento continuaba rechazando o diálogo mentre empuxaban as súas demandas e defendían con éxito a súa autonomía, eles efectivamente farían imposible gobernar e o resultado podería ser o colapso do poder do Estado, por o menos en Cabilia. O 10 de outubro de 2002, despois de sobrevivir máis de un ano a violencia e a presión por participar na política, o movemento puxo en marcha un boicot ás eleccións. Para a grande frustración dos partidos políticos, as eleccións foron bloqueadas en Cabilia e no resto de Arxelia. A participación foi notablemente baixa. Dende o principio, os partidos políticos víronse ameazados pola autoorganización a revolta e intentaron con todas as súas forzas levar o movemento dentro do sistema político. Sen embargo, non foi tan fácil. Ao principio, o movemento adoptou un código de honor en que todos os delegados da coordinación tiveron que xurar. O código decía: os delegados do movemento prometen respetar os términos enunciados no capítulo de principios directivos das coordinacións de Arauch, Darias e as comunas. Honrar a sangre dos mártires continuando a loita hasta a realización dos seus objetivos e non usar a súa memoria para lucrar con fins partidistas. Respetar o espírito decididamente pacífico do movemento. Non tomar ningunha acción encamiñada a establecer conexións directas ou indirectas co poder. Non usar o movemento con fins partidistas de arrastre en eleccións ou intentos de tomar o poder. Públicamente renunciar ao movemento antes de buscar calquera oficio electoral. Non aceptar ningún cargo político, nombramento por decreto, nas institucións de poder. Mostrar civismo e respeto aos demais, dar ao movemento unha dimensión nacional. Non eludir a estrutura adecuada en materia de comunicación. Dar solidaridade efectiva a calquera persona que sufrira algunha lesión debido a actividade como delegado do movemento. Nota: calquera delegado que viole o código de honor será públicamente denunciado. E, de feito, os delegados que romperon a súa promesa foron condenados ao ostracismo e incluso atacados. A presión de recuperación continuaba. Os comités e consellos anónimos comezaron a emitir comunicados de prensa denunciando a espiral de violencia dos xóvenes e os pobres cálculos políticos de aqueles que siguen, parasitando o debate público e silenciando aos vos cidadáns. Máis tarde, este consello particular aclarou que estos vos cidadáns eran todos os personaxes científicos e políticos do mundo, capaces de dar sentido e consistencia ao movemento. Nos anos seguintes, o debilitamento do carácter antiautoritario do movemento demostrou un gran obstáculo para as insurreccións libertarias, que gañaron unha burbulla de autonomía. Non é un autoritarismo inevitable o que se arrastra, sino a constante presión internacional sobre o movemento para institucionalizálo. En Cabilia, gran parte desa presión veu das ONGs europeas e organismos internacionais que decían traballar pola paz. Exixiron que as coordinacións de ARCH adoptaran tácticas pacíficas que deixaran o seu boicot político e que presentaran candidatos para as eleccións. Dende entón, o movemento divideuse. Moitos delegados e ancians ARCH, quenes se nombraron a eles mesmos dirigentes, entraron na área política, onde os seus principais objetivos son reformar a Constitución de Arxelia para instaurar reformas democráticas e rematar coa dictadura actual. Mentras tanto, o Movimento para a Autonomía de Cabilia, MAK, seguiu insistindo que o poder debe ser descentralizado e a rexión debe ganar independencia. Cabilia non recibía apoio importante nin solidaridade de movimentos antiautoritarios ao redor do mundo, o cal podería axudar a contrarrestar a presión de institucionalizarse. Parte disto é debido ao illamento e eurocentrismo de moitos destes movimentos. Ao mesmo tempo, o movimento limitou o seu alcance ás fronteiras estatais e careció dunha ideoloxía revolucionaria explícita. Por si solos, a preocupación por o civismo e o énfasis na autonomía encontrado na cultura amazigh son claramente antiautoritarios, pero nunha competición contra o Estado isto dá lugar a un sinnúmero de ambigüedades. As demandas do movimento, se alcanzaban totalmente, farían impracticable ao goberno e, polo tanto, eles serían revolucionarios, sen embargo, chamase explícitamente a restrución do poder e, polo tanto, deixa moito espacio para que o Estado se volva a insertar no movimento. A pesar de que o Código de Honor probou exhaustivamente a colaboración cos partidos políticos, a ideoloxía cívica do movemento fixo posible este tipo de colaboración inevitable ao exixir un bo goberno que é, por suposto, imposible, unha práctica clave para un autoengaño e traición. Unha ideoloxía ou un análise revolucionario, así como antiautoritario, podería impedir a recuperación e facilitar a solidaridade con movementos en outros países.
Ao mesmo tempo, os movementos en outros países poderían ser posicionados para solidarizar co que habían desenvolvido unha comprensión máis amplia da loita. Por exemplo, debido a unha serie de razóns históricas e culturais, é probable que a insurrección de Arxelia nunca se identifique a sí mesma como anarquista. Sen embargo, era un dos exemplos máis inspiradores de anarquía que apareceu en esos anos. A maioría dos autoidentificados como anarquistas estuveron impedidos de darse conta de eso e de iniciar relacións de solidaridade debido a un prexuízo cultural contra as loitas que non adopten a estética e herencia cultural común prevalente entre os revolucionarios europeos e americanos. Os experimentos históricos na colectivización e o comunismo anarquista que tuveron lugar en España en 1936 e 1937 só puderon ocurrir porque os anarquistas estábanse preparando para derrotar os militares nunha insurrección armada. E cando os fascistas lanzaron o seu golpe de Estado, eles foron capaces de derrotarlos militarmente ao longo de gran parte do país. Ao fin de proteger o novo mundo que estaban construindo, organizáronse para conter os fascistas mellor equipados coa guerra de trincheiras, declarando «non pasarán». A pesar de que tiñan moito para manteneros ocupados no frente interno, estableceron escolas, colectivizaron a terra e fábricas, reorganizaron a vida social, os anarquistas criaron, entrenaron milicias voluntarios de voluntarios para loitar no frente. A principios da guerra, a columna Durruti fixou retroceder aos fascistas no frente de Aragón. En novembro xogou un papel importante en derrotar a ofensiva fascista en Madrid. Houve moitas críticas ás milicias de voluntarios. A maioría dos periodistas burgueses e estalinistas que querían aplastar as milicias a favor dun exército profesional totalmente baixo seu control. George Orwell, que loitou nunha milicia trotskista, aclara as cousas. Todo o mundo, desde o general ata os soldados, recibían a mesma paga, comían a mesma comida, levaban a mesma roupa, mezclábanse en términos de completa igualdade. Se vostede quería darlle unha palmada na espalda ao general, o mando da división e pedirlle un cigarrillo, podía facelo, e nadie o vía como curioso. En teoría, cada milicia era unha democracia, non unha xerarquía. Intentarán producir dentro das milicias unha especie de modelo de traballo temporal dunha sociedade sin clases. Por suposto que non era unha igualdade perfecta, pero ali é un informe máis cercano do que eu nunca, pero había ali un enfoque máis cercano do que nunca eu vira, máis alado que podía concebir o meu pensamento en tempos de guerra. Máis tarde converteuse en moda criticar as milicias e, por tanto, pretendíase que as fallas que se debían á falta de capacitación e de armamento, eran o resultado do sistema igualitario. En realidade, un proxecto militar recién levantado era unha turba indisciplinada, non porque os funcionarios chamaran camarada aos soldados rasos, senón porque as tropas mayoritarias eran sempre unha turba indisciplinada. Os periodistas que se burlaban do sistema da milicia rara vez recordaban que as milicias tiñan que manter a línea mentre que o exército popular entrenaba na parte traseira. E isto é un tributo á forza da disciplina revolucionaria das milicias, que as milicias se quedaran no campo para todo. Hasta alrededor do xuño de 1937 non había nada para mantelas aí, excepto a lealdade de clase. Un exército de concriptos, nas mesmas circunstancias, sin esa policía de combate, desvaneceríase. Ao principio, o caos aparente, a falta de xeneral de entrenamento, o feito de camiudo tiñas que argumentar durante 5 minutos antes de que puderas conseguir que che obedecera unha orden, consternoume e enfureceume. Tiña ideas do exército británico, e dende logo as milicias españolas eran moi diferentes a elas. Pero tendo en conta as circunstancias, eran os mellores soldados que alguén pudera esperar. Orwell revelou que as milicias estaban sendo deliberadamente privadas do armamento que necesitaban para a victoria por un aparato político determinado para aplastalos. Non obstante, en outubro de 1936, as milicias anarquistas e socialistas fixeron retroceder as fascistas de novo no frente de Aragón e mantuveron a línea polos seguintes 8 meses hasta que foron reemplazados forzadamente polo exército de goberno. O conflito foi longo e sangriento, cheo de peligros, oportunidades sin precedentes e difíciles tomas de decisións. Ao longo dele, os anarquistas tuvieron que demostrar a viabilidade do seu ideal dunha verdadeira revolución antiautoritaria. Eles experimentaron unha serie de éxitos e fracasos que, tomados en conxunto, mostran o que é posible e os peligros que os revolucionarios deben evitar para resistir ser as novas autoridades. Detrás das líneas, os anarquistas e socialistas aproveitaron a oportunidade para poñer as súas ideas en prácticas. No campo español, os campesiños expropiaron a terra e aboliron as relacións capitalistas. Non había ninguna política de goberno uniforme de como os campesiños establecieron o anarcocomunismo.
Eles empregaron unha variedade de métodos para derrocar aos seus amos e crear unha nova sociedade. En algúns lugares, os campesiños asesinaron clérigos e propietarios de terras, aínda que a menudo. Isto ocurría en represalia directa contra os que colaboraran cos fascistas ou co réxime anterior por dar os nomes de radicais para que foran arrestados e executados. En varios levantamentos en España entre 1932 e 1934, os revolucionarios mostraron unha baixa predisposición a asesinar aos seus enemigos políticos. Por exemplo, cando os campesinos do pobo andaluz Casas Viejas desplegaran a bandeira roxa, vermella e negra, a violencia só se dirixiu contra os títulos de propiedade que foron queimados. Nin os xefes políticos nin os propietarios foron atacados, sino que eran simplemente informados de que xa non tiñan o poder ou a propiedade. De feito, que estos campesiños pacíficos foran masacrados posteriormente polos militares e nas mans dos xefes e os terratenientes pode axudar a explicar as súas condutas máis agresivas realizadas en 1936. A Igrexa en España foi en grande medida unha institución profascista. Os sacerdotes foran durante moito tempo os proveedores de abusivas formas de educación e os defensores do patriotismo, o patriarcado e os dereitos divinos dos terratenientes. Cando Franco lanzou o seu golpe de Estado, moitos dos sacerdotes actuaron como paramilitares fascistas. Existiran un largo debate nos círculos anarquistas de si a loita contra o capitalismo como sistema necesitaba do ataque específico a individuos no poder aparte das situacións de defensa propia. O feito de que aqueles no poder, cando mostraron misericordia e se deron a volta, e deron aos pelotóns de fusilamento os nomes dos rebeldes para castigalos e desalentar futuras rebelións, subrayou o argumento de que as élites non están solo xogando inocentemente un papel dentro dun sistema impersonal, senón que se involucran especificamente na guerra contra os oprimidos. Por lo tanto, os homicidios perpetrados polos anarquistas e os campesinos españoles non eran signos de un autoritarismo inherente á loita revolucionaria, sino máis ben unha estrategia intencionada dentro de un peligro conflicto, dun peligroso conflicto. O comportamento contemporáneo dos estalinistas que estableceu unha forza de policía secreta para torturar e executar aos seus antigos camaradas demostra canto baixo pode caer a xente cando creen que está loitando por unha causa xusta. Pero o exemplo de contraste ofrecido polos anarquistas e outros socialistas demostra que tal comportamento non é inevitable. Unha demostración da ausencia de autoritarismo entre os anarquistas pode se ver no feito de que os mesmos campesiños que se liberaron violentamente non obligaron aos campesiños individualistas a colectivizar as súas terras xunto co resto da comunidade. Na maioría dos povos encuestados en áreas anarquistas, as propiedades individuales e colectivas existían ao mesmo tempo. No peor escenario, donde un campesino anticolectivo tivese terras en medio das terras de campesinos que si querían unilas, a maioría preguntaba ao campesino individualista se lle parecía comerciar a súa terra por outras terras en outro lugar, para que os demais campesinos puderan aunar os seus esforzos para formar un colectivo. Nun exemplo documentado, a colectivización dos campesinos ofreceu terras de mellor calidade a cada terrateniente co fin de garantizar unha resolución consensuada. Nas cidades e dentro das estruturas da CNT, o Sindicato de Traballadores Anarquistas, con máis de 1 millón de membros, a situación era máis complicada. Despois dos grupos de defensa elaborados pola CNT e a FAE, a Federación Anarquista Ibérica, derrotaran a sublevación fascista en Cataluña e confiscaran as armas de armería. A CNT espontaneamente organizou os consellos de fábricas, asambleas barriales e outras organizacións capaces de coordinar a vida económica, o que é máis. Fixérono dunha maneira non partidista en colaboración con outros traballadores de todas as tendencias políticas. A pesar de que os anarquistas eran a forza máis poderosa en Cataluña, demostraron moi poucos desexos de reprimir a outros grupos, en marcado contraste co Partido Comunista, os trotskistas e o nacionalismo catalán. O problema veu dos delegados da CNT. O sindicato fallara en estructurarse a sí mesmo de unha maneira que impedira a súa institucionalización. Os delegados aos comités regionais e nacionais olvidaban fallar segundo o acordado. Non había costume de evitar que a mesma xente mantuvera constantemente esas posicións en esos comités superiores, e as negociacións ou decisións tomadas polos comités máis altos non sempre tiñen que ser ratificadas por todos os membros. Por outra parte, coherentemente, dende un principio, os militantes anarquistas rechazaron as posicións na confederación, mentre que os intelectuais se centraron nas teorías abstractas e na planificación económica, gravitou aos comités centrais.
Polo tanto, no momento da revolución, en xullo de 1936, a CNT tiña un liderazgo establecido. Este liderazgo foi illado do movimento actual. Anarquistas como Stuart Christie e os veteranos do grupo Xuventudes Libertarias que chegaron a participar na loita de guerrillas contra os fascistas durante as décadas seguintes argumentaron que estas dinámicas separaban o liderazgo de facto da CNT desde as bases e os acercaba aos políticos profesionais. Así, en Cataluña, cando foron invitados a participar nun Frente Popular Antifascista xunto cos partidos autoritarios socialistas e republicanos, foron obligados. Para eles, tratábase dun xesto de pluralismo e solidaridade, así como un medio de autodefensa contra a amenaza planteada polo fascismo. O seu alonxamento da base impediulles darse conta de que o poder xa non estaba nos edificios do goberno, senón que xa estaba na calle e onde os traballadores de forma espontánea se facían cargo das súas fábricas. Ignorante de isto, eles, en realidade, impediron a revolución social, desalentaron as masas armadas de perseguir a plena realización do comunismo anarquista por temor a molestar a seus novos aliados. En calquera caso, os anarquistas en este período enfrentáronse a decisións moi complicadas. Os representantes quedaron atrapados entre o fascismo que avanzaba e os aliados traidores, mentres que nas calles había que elegir entre aceptar as dudosas decisións do liderado autodesignado ou dividir o movimento sendo demasiado crítico. Pero a pesar do repentino poder, adquirido pola CNT, que era a forza política organizada dominante en Cataluña e unha forza importante en outras provincias, tanto no liderazgo como na base, actuando dunha maneira cooperativa en vez dunha forma sedenta de poder. Por exemplo, nos comités antifascistas propostos polo goberno catalán, eles permitironse a sí mesmos poñerse en un nivel igualitario con el relativamente débil sindicato de traballadores socialistas e o Partido Nacionalista Catalán. Unha das principais razóns que deu a dirixencia da CNT para colaborar cos partidos autoritarios foi que a supresión do goberno en Cataluña sería equivalente á imposición dunha dictadura anarquista. Pero esa suposición de que conseguir desfacerse do goberno, ou máis exactamente permitir que un movimento popular espontáneo o fixera, significaba substituílo pola CNT, mostrou canto de cegos estaban respecto da súa propia importancia. Eles falaron en darse conta de que a clase traballadora foi desenvolvendo novas formas de organización, tales como consellos de fábrica, que podían florecer mellor trascendendo as institucións preexistentes, xa sexa a CNT ou o goberno. En lugar de ser absorbidos por elas, a dirección da CNT non se deu conta do poderoso que era o movimento popular e do seu papel como un movimento, como voceiros sindicales, era ahora hostil para o curso da revolución. En lugar de pintar un cadro optimista da historia, debemos recoñecer que estes exemplos demostran que navegar pola tensión entre eficacia e autoritarismo non é fácil, pero posible. De que maneira as comunidades decidían organizarse a las mismas nun primeiro momento? Todas as persoas capaces de autoorganizarse son capaces de autoorganizarse, xa teñan ou non experiencia no traballo político. Por suposto, tomar o control das nosas vidas pode non ser fácil ao primeiro, pero é eminentemente posible. Na maioría dos casos, as persoas toman a solución obvia, de forma espontánea celebran grandes reunións abertas cos seus veciños, compañeros de traballo ou de barricadas para averiguar o que hai que facer. En outros casos, a sociedade organizase a través das organizacións revolucionarias preexistentes. A rebelión popular en Argentina de 2001 mostrou a xente tomando control sobre as súas vidas a un nivel sin precedentes. Formaron asambleas no barrio, fixéronse cargo das fábricas e das terras abandonadas. Crearon redes de trueque. Bloquearon carreteiras para obligar ao goberno a concederlles un alivio aos desempleados. Tomáronse as calles contra a letal represión policial e obligaron a 4 presidentes, a varios vicepresidentes e ministros da área económica a dimitir en rápida sucesión. A pesar de todo, eles non nombraron líderes e a maioría das asambleas veciñales rechazaron os partidos políticos e sindicatos tratando de cooptar a estas institucións espontáneas. Dentro das asambleas, as ocupacións de fábricas e outras organizacións practicábase o consenso e alentábase a organización horizontal. Nas palabras dun activista involucrado no establecemento de outras estructuras sociais no seu barrio, onde o desempleo alcanzou o 80%, estamos construindo o poder, non tomando. A xente formou máis de 200 asambleas barriales só en Buenos Aires, que involucraban a miles de persoas. De acordo cunha enquisa, un de cada 3 residentes da capital asistira a unha asamblea.
A xente empezou a reunirse nos seus vecindarios a miúdo en torno a unha comida común ou unha olla popular. Despois de isto, eles ocupaban un espacio para servir como centro social, en moitos casos un banco abandonado. Rapidamente, a Asamblea do Barrio celebraría reunións semanales en asuntos da comunidade, pero tamén en temas como a deuda externa, a guerra e o libre comercio, así como de que forma poderían traballar xuntos e como vían o futuro. Moitos centros sociales eventualmente ofrecían un espacio de información e quizás computadoras, libros e varios talleres de yoga, defensa personal, idiomas e habilidades básicas. Moitos tamén teñen xardins comunitarios, clubes de nenos para despois de clases, e clases para a educación de adultos, eventos sociais e culturais, cociñan colectivamente a comida e movilizanse políticamente por eles mesmos, en apoio aos piqueteros e ás fábricas tomadas. As asambleas crearon grupos de traballo tales como os de saúde e comités de medios de comunicación alternativos que se reunían adicionalmente involucrando as persoas máis interesadas en estes proxectos. Segundo, a visita de periodistas independentes. Algunhas asambleas teñen polo menos 200 persoas participando, os demais son moito máis pequenos. Unhas das asambleas ás que asistimos tiñan uns 40 persoas presentes, que incluían dende dúas nais amamantando sentadas na acera a un abogado de terno, un delegado hippie de roupas soltas, un taxista de idade avanzada, un mensaxeiro en bicicleta con dreadlocks, hasta un estudiante de enfermería. Era unha rebanada de toda a sociedade argentina posto de pé nun círculo nunha esquina da calle baixo luz alaranxada dado unha luz de sodio, facendo pasar un megáfono e discutindo como recuperar o control das súas vidas. E de vez en cando un coche pasaba e facía señalar a súa bocina señal de apoio. Isto todo sucedía entre as 8 p.m. e a medianoite dun mércoles pola noite. Rapidamente as asambleas barriales estabanse coordinando a nivel en unha cidade. Unha vez por semana as asambleas enviaban voceiros a plenaria, interbarrios que reunían a miles de persoas de toda a cidade para propoñer proxectos conxuntos e plans de protesta. Na plenaria, as decisións tomábanse cunha maioría de votos, pero a estrutura non era coercitiva, pois as decisións non eran vinculantes. Eles só as levaban a cabo se xente tiña o entusiasmo para leválas a cabo. En consecuencia, se un gran número de persoas na interbarrio votaban a favor de absterse nunha proposta concreta, a proposta era reelaborada polo que podía recibir máis apoio. A estructura da Asamblea expandeuse rapidamente a niveis provinciais e nacionais. Dentro dun prazo de 2 meses, dende o goberno da sublevación, a Asamblea de Asambleas Nacional estaba chamando a que o goberno fora substituído polas asambleas. Isto non ocorreu, pero ao final, o goberno da Argentina veuse obligado a facer concesións populares. Anunciou que iba a pagar a súa deuda internacional, unha ocurrencia sin precedentes. O Fondo Monetario Internacional estaba tan asustado pola rebelión popular e polo apoio en todo o mundo do movimento antiglobalización e tan avergoñado polo colapso do seu neno símbolo que tuvo que aceptar esta sorprendente derrota. O movimento en Argentina xogou un papel fundamental no cumplimento de un dos principais objetivos dos movimentos antiglobalización, que foi a derrota do FMI do Banco Mundial. Mentre escribo isto, estas institucións están desacreditadas e en bancarrota. Mientras tanto, a economía argentina estabilizouse e a maior parte da indignación popular desplomouse. Sen embargo, algunhas das asambleas que lograron un importante nicho no levantamento continúan operando 7 anos máis tarde. A próxima vez que o conflicto salga á superficie, estas asambleas manteránse na memoria colectiva como as semillas dunha sociedade futura. A cidade de Gwanghu, en Corea do Sur, liberouse a sí mesma durante 6 días en maio de 1980. Despois de protestas estudiantís e dos traballadores contra a dictadura militar, os que se intensificaron en resposta da declaración da lei marcial. Os manifestantes incendiaron a estación de televisión estatal e apoderáronse de armas rapidamente e organizaron un exército de cidadáns, que obligou a salir á policía e aos militares. Ao igual que en outras rebelións urbanas, incluídas as de París en 1848 e 1968, en Budapest en 1919 e en Beijing en 1979, os estudiantes e os traballadores de Gwanghu formaron rapidamente asambleas abertas para organizar a vida na cidade e comunicarse co mundo exterior. Os participantes no levantamento falaron de un complexo sistema de organización desenvolvido de forma espontánea en un corto período de tempo, e son os líderes de dos principais grupos de estudantes e organizacións de protesta que xa foron arrestados.
O seu sistema incluía un exército cidadán, un centro de operacións, un comité de cidadano estudiantil, unha xunta de planificación e departamentos locais de defensa, investigación, información, servizos públicos, enterro dos mortos e outros servicios. Necesitouse unha invasión a gran escala por parte das unidades militares de Corea co apoio de Estados Unidos para aplastar a rebelión e evitar que se estendera. Varios centos de persoas morreron no proceso, incluso seus enemigos describiron a resistencia armada como feroz e ben organizada. A combinación de organización espontánea, asambleas abertas e comités con un enfoque organizacional específico deixou unha profunda impresión que mostra a rapidez coa que a sociedade pode cambiar unha vez que se rompe co hábito de obedecer ao goberno. Na Revolución Húngara de 1956, o poder do Estado derrumbouse despois de que as masas de manifestantes estudiantís se armaron. Gran parte do país caeu en mans da xente que tuvo que reorganizar a economía e formar milicias rapidamente para repeler a invasión soviética. Inicialmente, cada cidade organizouse de forma espontánea, pero as formas de organización que xurdiron foron moi similares, tal vez porque se desenvolveron baixo a mesma cultura e contexto político. Os anarquistas húngaros foron influentes no novo Consello Revolucionario que federaron para coordinar a defensa e tomaron parte dos consellos de traballadores que se fixeron cargo das fábricas e as minas. En Budapest, os vellos políticos formaron un novo goberno e trataron de aproveitar estes consellos autonómicos nunha democracia multipartidista. Pero a influencia do goberno non se estendía máis alá da cidade capital. Nos días previos a que a segunda invasión soviética tivera éxito en aplastar o levantamento, Hungría non tuvo un gran movimento anarquista en aquel momento, pero a popularidade dos diversos consellos mostra canto de contagiosas son as ideas anarquistas unha vez que a xente decide organizarse. E a súa capacidade de manter o país funcionando e derrotar a primeira invasión do exército vermello mostra a eficacia destas formas de organización. Non había necesidade de colocar un modelo institucional complexo para que a xente deixara atrás o seu goberno autoritario. Todo o que necesitaban era a determinación de reunirse en sesións públicas para decidir os seus futuros e a confianza en sí mesmos de que podían facelo funcionar, incluso se ao principio non tiñan claro como. Como funcionarán as reparacións de opresións pasadas? Se o goberno e o capitalismo desapareceran durante a noite, a xente todavía estaría dividida. Os legados da opresión xeralmente determinan onde vivimos, o noso acceso á terra, á auga, un medio ambiente limpio e a infraestructura necesaria, e o nivel de violencia e trauma nas nosas comunidades. As persoas son recoñecidas ampliamente en diferentes grados de privilexio social, de acordo ao color da piel, sexo, nacionalidade, clase económica e outros factores. Unha vez que os explotados da terra se eleven ata apoderarse da riqueza da nosa sociedade, que é o que exactamente heredarán? Terra sana, auga limpia, hospitales ou solos agotados, vertederos de basura e tuberías de plomo? Depende, en gran medida, do color da pel e da nacionalidade. Unha parte esencial da revolución anarquista é a solidaridade global. Solidaridade é o polo oposto da caridade. Esta non depende dunha desigualdade entre o donante e o receptor. Como todas as cousas boas na vida, a solidaridade compártese co que destruyan as categorías de donante e receptor, e non ignora nin valida as desigualdades dinámicas de poder que poden existir entre os dous. Non pode haber verdadeira solidaridade entre un revolucionario en Illinois e un revolucionario en Mato Grosso. Se eles deben ignorar que a casa de un se construiu de maneira roubada en terras do outro, arruinando os chan e deixándolle a él toda a súa comunidade con menos posibilidades para o futuro. A anarquía ha de facerse totalmente incompatible co colonialismo, xa sea un colonialismo que continúa hasta a actualidade con novas formas ou un legado histórico que tratamos de ignorar. Por lo tanto, a revolución anarquista tamén debe basarse nas loitas contra o colonialismo. Estos incluyen a persoas do sur global que están tratando de revertir o neoliberalismo, nacións indígenas que loitan por recuperar as súas terras e comunidades negras que seguen loitando para sobrevivir a secuelas de esclavitude. Aqueles que foron privilexiados polo colonialismo, os brancos e todos os que viven en Europa ou un estado de colonos europeos, Estados Unidos, Canadá, Australia, deben apoiar estas outras loitas política, cultural e materialmente.
debido a que as rebelións antiautoritarias tiveron un alcance limitado ata agora e que as reparacións significativas terían que ser a escala mundial debido á globalización da opresión, non hai exemplos que demostren plenamente como se verían estas reparacións. Sen embargo, algúns pequenos exemplos mostran que a voluntade de facer reparacións existe e que os principios anarquistas da axuda mutua e acción directa poden lograr reparacións con maior eficacia que os gobernos democráticos. Coas súas negativas de recoñecer a magnitude dos crímenes do pasado e as súas vergonzosas medidas a medias. O mesmo ocorre cos gobernos revolucionarios que xeralmente heredan e encubren a opresión dentro dos estados que toman, como demostra a fidelidade con que os gobernos da URSS e China tomaron os seus lugares nas aldeas de imperios raciales pretendendo ser antiimperialistas. No estado de Chiapas, no sur de México, os zapatistas levantáronse en 1994 e gañaron a autonomía de decenas de comunidades indígenas. Nombrada en honor ao campesiño revolucionario mexicano Zapata e adoptando unha mezcla de ideas indígenas marxistas e anarquistas, os zapatistas formaron un exército guiado polos populares encontros ou reunións para loitar contra o capitalismo neoliberal e as continuas formas de explotación e xenocidio infligidas polo Estado mexicano. Para levantar estas comunidades a salir das siguientes generacións de pobreza do colonialismo e para axudar a contrarrestar os efectos dos bloques militares e o acoso, os zapatistas pediron apoio. Miles de voluntarios e persoas con experiencia técnica viñeron de todo o mundo para axudar as comunidades zapatistas a crear a súa infraestructura e outros miles continuaron apoiando aos zapatistas mediante o envío de donacións de diñeiro, equipos ou a compra de bens comerciais producidos no territorio autónomo. Esta axuda foi dada en un espírito de solidariedade. Ainda máis importante, realizouse nos propios términos zapatistas. Isto contrasta con o modelo da caridade cristiana en donde os objetivos do donante privilexiado son impostos aos receptores pobres, de quen se espera que estén agradecidos. Os campesiños en España foron oprimidos ao longo de siglos de séculos de feudalismo. A Revolución Parcial, en 1936, permitiulles recuperar o privilexio da riqueza que os opresores roubaran dende o seu traballo. Reuníronse en asambleas campesiñas nos povos liberados para decidir como distribuir os territorios incautados aos grandes terratenientes, polo que os que traballaran como servos virtuales finalmente poderían ter acceso á terra. A diferencia da farsa das comisións de reconciliación dispostas en Sudáfrica, Guatemala e outros países que protexen aos opresores das consecuencias reales e, sobre todo, preservan a distribución desigual do poder e do privilexio que é resultado directo de opresións pasadas, estas asambleas empoderan aos campesiños españoles para decidir por sí mesmos a forma de recuperar a súa dignidade e igualdade. A parte de redistribuir a terra, tamén fixaron cargo de iglesias profascistas e vilas de luxo para ser utilizadas como centros comunitarios, almacéns, escuelas e clínicas. En 5 anos de reforma agraria instituída polo Estado, o goberno republicano de España redistribuiu só 876.327 hectáreas de terra. En só unhas poucas semanas de revolución, os campesiños tomaron 5.692.202 hectáreas de terra para eles mesmos. Esta cifra é ainda máis significativa se se considera que esta redistribución se opuxeron republicanos e socialistas e que só se daría nas partes do país non controladas polos fascistas. Como se desenvolve un ethos común antiautoritario ecolóxico? A larga, unha sociedade anarquista funciona mellor se se desenvolve unha cultura que valora a cooperación, a autonomía e os comportamentos ambientais sostibles. A estructuración dunha sociedade pode fomentar ou obstaculizar este espírito, ao igual que a nosa sociedade actual recompensa a competencia, as conductas opresivas e contaminantes, e desalienta as antiautoritarias. En unha sociedade non coercitiva, as estructuras asociais non poden obligar a xente a vivir de acordo cos valores anarquistas. A xente ten que quererlo así e personalmente identificarse a sí mesmos con os valores. Afortunadamente, o acto de rebelión contra a cultura autoritaria capitalista pode por sí mesma popularizar os valores antiautoritarios. O antropólogo anarquista David Graeber escribe os Tisimhesi en Madagascar que se rebelaron e se retiraron da dinastía Maroansetra. Incluso máis dun século despois desta rebelión, o Tisimhesi está marcado polas prácticas e a organización social resoltamente igualitaria, a tal punto que define a súa propia identidade.
o novo nombre da tribo escollida por eles mesmos, Tisimihezi, significa os que non se cortan o pelo, en referencia a costumbres dos sometidos por Marosentra de cortarse o cabello como signo de sumisión. Durante a Guerra Civil Española, en 1936, unha serie de cambios culturales levaronse a cabo no campo. A xuventude políticamente activa desempeñou un importante papel no desafío de costumes conservadoras empurrando as súas vilas a adoptar a cultura anarcocomunista. A posición das mulleres, en particular, comezou a cambiar rapidamente. As mulleres organizaron o grupo anarcofeminista Mulleres Libres para axudar a lograr as metas da revolución e asegurarse de que as mulleres gozaran de un lugar na vanguarda da loita. As mulleres loitaron no frente literalmente unindose ás milicias anarquistas para manter a línea cos fascistas. Mulleres Libres organizaba cursos de armas, de fogo, escuelas de lume, escuelas, programas de coidado de nenos e grupos sociais solo de mulleres para axudar a estas a adquirir as habilidades necesarias para participar na loita como iguais. Os membros de Mulleres Libres discutiron cos seus compañeros masculinos facendo hincapé na importancia da liberación da muller como parte necesaria de calqueira loita revolucionaria. Non era unha preocupación menor a ser tratada despois da derrota do fascismo. Nas cidades de Cataluña, as restriccións sociais sobre as mulleres disminuíron considerablemente. Por primeira vez en España, as mulleres podían caminar solas pola calle sen un acompañante, por non mencionar que moitas delas caminaban polas calles vestidas con uniformes da milicia e portando armas. Mulleres anarquistas como Lucía Sánchez Saornil escribiron acerca de como o empoderamento foi para elas un cambio na cultura que sabía que as oprimira. Os observadores masculinos desde George O. Orwell a Franz Brockenau comentaron sobre o cambio nas condicións das mulleres en España. No levantamento impulsado polo colapso económico de Argentina no 2001, a participación nas asambleas populares axudou a xente política a construir unha cultura antiautoritaria. Outra forma de resistencia popular no movemento piquetero exerceu unha grande influencia na vida e a cultura de moitos dos desempregados. Os piqueteiros eran personas desempregadas que cos seus rostros enmascarados establecían piquetes, cerrando as carreteras para cortar o comercio e gañar influencia para demandas como comida para os supermercados ou os subsidios por desemprego. A parte destas actividades, os piqueteiros tamén auto-organizaron unha economía anticapitalista, incluindo escuelas, grupos de medios de comunicación, tendas que regalaban roupa, panaderías, clínicas e grupos para arreglar casas da xente e construir infraestructuras tales como sistemas de alcantarillado. Moitos dos grupos de piqueteiros estaban afiliados co Movemento de Traballadores Desocupados, MTD. O seu movimento xa se desenvolvera moito antes da masiva retirada de fondos pola clase media en decembro de 2001 e en moitos aspectos estaba na vanguarda da loita en Argentina. Dos voluntarios de Indimedia que viaxaron a Argentina dende os Estados Unidos e Gran Bretaña para documentar a rebelión para os países de fala inglesa pasaron un tempo con un grupo no barrio Almirante Brown, ao sur de Buenos Aires. Os membros deste grupo en particular, similar a moitos dos piqueteiros no MTD, foran impulsados ao activismo só recentemente polo desemprego, pero as súas motivacións non eran puramente materiais. Por exemplo, eles frecuentemente levaron a cabo eventos culturais e educativos. Ambos activistas de Indimedia relataron un taller realizado nunha panadería do MTD, no que membros do colectivo discutiron as diferencias entre unha panadería capitalista e outra anticapitalista. Nós producimos para os nosos veciños e para enseñarnos a facer cousas novas para aprender a producir por nós mesmos, explicou unha muller duns 50 anos. Un xoven cunha camiseta de Iron Maiden agregou: "Nós producimos para que todos poidan vivir mellor". O mesmo grupo organizaba un ropero, unha tenda de roupa e moitos outros proxectos. Foi dirixida por voluntarios e dependía de donacións, a pesar de que todos na zona eran pobres. A pesar destos desafíos, abríanse dúas veces ao mes para dar roupa gratis a persoas que non podían pagala. O resto do tempo, os voluntarios reparaban a roupa vella que era desfeita. En ausencia dos movimentos, dos motivos que impulsaban o sistema capitalista, as persoas claramente sentíanse orgullosas do seu traballo mostrando aos visitantes como restauraban a roupa a pesar da escaseza de materiales. O ideal común entre os piqueteiros incluía un firme compromiso con formas non xerárquicas de organización e participación de todos os membros, xóvenes e vellos, nas súas conversacións e actividades. As mulleres eran a miúdo as primeiras en ir aos piquetes e chegaron a ter un considerable poder dentro do movimento piqueteiro.
Dentro deses organismos autónomos, moitas mulleres ganaron a oportunidade de participar na toma de decisións a gran escala ou asumir outros roles dominados polos homens por primeira vez nas súas vidas. Na panadería, en particular, na realización do taller descrito anteriormente, unha xoven muller estaba a cargo da seguridade, outro papel tradicionalmente masculino. Ao longo da rebelión do 2006, en Oaxaca, así como antes e despois, a cultura indígena foi unha fonte de resistencia. Prometo que les exemplificaron comportamentos de cooperación antiautoritarios e ecolóxicamente sostibles antes do colonialismo, os povos indígenas na resistencia de Oaxaca chegaron a valorar e enfatizar as partes da súa cultura que contrastan co sistema que valora a propiedade por sobre a vida, alienta a competencia e a dominación, explota o medio ambiente hasta a extinción. A súa capacidade para practicar unha cultura antiautoritaria e ecolóxica traballando conxuntamente nun espírito de solidaridade e nutriéndose da pequena cantidade de terra da que dispoñían, aumentou a potencia da súa resistencia, polo tanto, súas posibilidades de supervivencia. Así, a resistencia ao capitalismo e ao Estado é, á vez, un medio de proteger as súas culturas indíxenas e un crisol que forxa un forte ethos antiautoritario. Moitas das persoas que participaron na rebelión non eran indíxenas, pero foron influenciadas e inspiradas pola cultura indíxena. Polo tanto, o acto de rebelión por sí mesmo permitiu que a xente elixir valores sociais e formar a súa propia identidade. Antes da rebelión, o empobrecido estado de Oaxaca vendeu a súa cultura indígena como unha mercancía para atraer a turistas e crear un negocio. A Guelaguetza, unha importante reunión de culturas indígenas, convertirase nunha atracción turística patrocinada polo estado. Sen embargo, durante a rebelión no 2006, o estado e o turismo foron empuxados hasta as márxenes. En xullo, os movimentos sociais organizaron a Guelaguetza do pobo, non para venderlo aos turistas, senón para disfrutar eles sí mesmos. Tras bloquear exitosamente o evento comercial armado para os turistas, centros de estudantes da cidade de Oaxaca e persoas dos pobos en todo o estado comezaron a organizar o seu propio evento. Confeccionaron traxes, practicaron danzas e cancións das sete rexións de Oaxaca. Ao final, Guelaguetza popular foi un gran éxito. Todo o mundo asistiu de forma gratuita e o lugar estaba cheo. Había máis danzas tradicionais das que nunca se produciran nas guelaguetzas comerciais. Mentres que o evento previamente fora realizado por diñeiro, a maioría do cal era aceptado polos patrocinadores e o goberno. Converteuse nun día para compartir, tal como fora tradicionalmente. No corazón dun movimento anticapitalista maioritariamente indígena foi unha festa, unha celebración dos valores que manteñan o movimento unido e un renacemento das culturas indígenas que estaban sendo aniquiladas ou reducidas a un exotismo comercial. Mentras que a Guelaguetza foi reclamada como parte da cultura indígena en apoio a unha rebelión anticapitalista, a sociedade liberadora, que trataba de crear outra festa tradicional, modificouse para servir ao movimento. No 2006, o Día dos Mortos, unha festividade mexicana que sincretiza a espiritualidade indígena con influencias católicas, coincidiu con un violento asalto gubernamental contra o movimento. Xusto antes do 1 de novembro, as forzas policiales e paramilitares mataron unha docena de persoas polo que os mortos estaban ainda frescos nas mentes de todos. Grafiteiros que desempeñaron un papel importante no movimento de Oaxaca cubriron as paredes con mensaxes moito antes de que a xente se apoderara das emisoras de radio para darse eles mesmos unha voz. Cando o Día dos Mortos e a forte represión do goberno coincidiron en novembro, estes artistas tomaron a dianteira adaptando a festa para conmemorar aos mortos e honrar a loita. Cubriron as calles cos tradicionales tapetes, coloridos murales de arena, de area, tiza e flores, pero esta vez os tapetes contiñan mensaxes de resistencia e esperanza, ou retrataban os nomes e o rostro de todas as persoas que morreron. A xente tamén fixo esculturas de esqueletos e altares por cada persona asesinada pola policía e os paramilitares. Un destes artistas grafiteros, Yetska, escribeu un así. Este ano, o Día dos Mortos, as festas tradicionais asumiron novos significados. A presencia intimidante das tropas da Policía Federal encheu o aire. Un ambiente de tristeza e caos cerníase sobre a cidade. Sin embargo, logramos superar os nosos medos e a nosa pérdida. As persoas querían seguir coa tradición, non só polos seus antepasados, sino tamén por todos os caídos nos movimentos dos últimos meses. Ainda que soy un pouco contradictorio, o Día dos Mortos canto máis vida hai en Oaxaca. Hai carnavales e a xente vístase de diferentes traxes, tales como demonios ou esqueletos, cheos de plumas e de cores. Desfilan polas calles bailando ou creando obras de teatro
de acontecimentos diarios cómicos para este ano con un xiro político-social. Non deixamos que as forzas da Policía Federal e a súa garda deteñan a nosa celebración ou o noso duelo. A vía turística completa no centro da cidade Macedonio Alcalá estaba chea de vida. A música de protesta sonaba e a xente bailaba e había a creación de nosos famosos murales de area, chamados tapetes. Os dedicamos a todos os mortos, dedicámoslos a todos os mortos do movimento. Calquera que quixera podía unirse para apoiar os mosaicos. A mezcla de colores expresa os nosos sentimentos mezclados de represión e liberdade, de alegría e tristeza, de odio e amor. As obras de arte e os cantos que impregnan a calle crean unha escena inolvidable que en última instancia transforma a nosa tristeza en gozo. Mentre que os festivales tradicionais e obras de arte desempeñan un papel no desarrollo da cultura liberadora, a loita mesma, en concreto as barricadas, constitúe un punto de encontro onde a alienación se acaba e os veciños construen novas relacións. Unha muller describe a súa experiencia. Encontrarás todo tipo de persoas nas barricadas. Moita xente dinos que se coñeceron nas barricadas. A pesar de que eran veciños, non se coñecían antes. Incluso sempre din, nunca falei co meu veciño antes porque non pensei que eu lle agradara, pero agora que estamos na barricada xuntos, é un compañeiro. Así que as barricadas eran non só unha barreira para o tráfico, senón que se convertiron en espacios onde os veciños podían conversar e as comunidades podían coñecerse. As barricadas convertíronse nunha vía en que as comunidades se empoderaban elas mesmas. Ao longo de Europa, decenas de vilas autónomas construíron unha vida fora do capitalismo. Sobre todo en Italia, Francia e España, estes povos existen fora do control estatal regular e con pouca influencia da lógica de mercado. A veces compran terras baratas, a miúdo ocupan vilas abandonadas, estas novas comunidades autónomas crean a infraestructura para unha vida libertaria e comunitaria, e a cultura que a acompaña. Estas novas culturas reemplazan ao núcleo familiar cunha familia moito máis amplia, incluinte e flexible, unida pola afinidade e o amor en lugar de consenso de líneas de sangre ou amor á propiedade. Eles destruen a división do traballo por sexo, a segregación dos debilitados por idade e a xerarquía, e crean valores e relacións comuns e ecolóxicas. Unha rede particularmente notable de aldeas autónomas pode encontrarse nas montañas alrededor de Itoiz, en Navarra, parte do País Vasco. A máis antigua de elas, La Cave, foi ocupada por 28 anos hasta este escrito e o fogar dunhas 30 persoas. Proxecto de amor, La Cave desafía a cambia a estética tradicional de pobreza das zonas rurales. Os pisos e pasillos son hermosos mosaicos de pedra e tella, e a casa máis nova que se construiu ali podía pasar polo refugio de luxo de un millonario coa excepción de que foi construída pola xente que vive ali e diseñado en armonía co medio ambiente para recibir luz solar e protexerse do frío. As casas de La Cave, unha panadería comunal e un comedor comunitario no que un día normal se realizaban deliciosas festas nas que todo o povo se reúne a comer. Outro dos povos dos alrededores de Itzoit, Aritkuren, exemplifica unha terra estética que representa outra idea da historia. Fai 13 anos, un puñado de persoas ocupou o povo que fora abandonado fai máis de 50 anos antes. Dende entón, construíronse todas as súas vivendas dentro das ruínas da antigua aldea. A metade de Arigutzen, de Aritkuren, está todavía en ruínas, descompoñéndose lentamente no bosque nunha ladeira a unha hora da carretera pavimentada máis cercana. As ruínas son un recordatorio de orixe e fundación das partes vivas da aldea, e que serven como espazos de almacenamento para os materiales de construcción que serán usados para renovar o resto dela. O novo sentido da historia que vive na medida das pedras apiladas non é nin lear, nin amnésico, sino orgánico, na que o pasado é a cáscara do presente e o abono do futuro. Tamén é postcapitalista, suxerindo volver á terra e crear unha nova sociedade nas ruínas da antigua. Uli, outro dos povos abandonados e reocupados, disolveuse despois de máis dunha década de existencia autónoma, pero a tasa de éxito de todos os povos xuntos é alentadora, con 5 de 6 todavía moi fortes. O fracaso de Uli demostra outra das ventaxas da organización anarquista. Un colectivo pode disolverse en lugar de permanecer atrapado por sempre nun error ou suprimendo as necesidades individuales para perpetuar unha colectividade artificial. Estes povos, nas súas encarnacións anteriores, un século antes, disolveronse solo pola catástrofe económica da industrialización capitalista.
Do contrario, se os membros rápidamente foran mantidos, serían mantidos unidos por un sistema de parentesco rígidamente conservador impostos por la Iglesia. En Aritkuren, como en otros pueblos autónomos en todo el mundo, a vida laboriosa y relaxada. Os residentes deben construir toda a súa infraestructura por sí mesmos e crean a maioría das cousas que necesitan coas súas propias mans, así que hai moito traballo por facer. A xente levántase na mañá e traballa nos seus propios proxectos, ou senón reúnese para un esforzo colectivo decidido nunha reunión anterior, continuando con un gran almorzo que unha persoa prepara para todo o xardín ou arreglar un edificio. Algúns días ninguén traballa en absoluto. Se unha persoa decide deixar pasar un día, non hai recriminacións, pero que hai reunións nas que as responsabilidades se distribuyen uniformemente. Neste contexto que se caracteriza por unha estreita relación coa natureza, a liberdade individual, inviolable, mezclase e mestúrase cunha vida social colectiva enturbiándose de traballo e de placer. O povo de Aritkuren non só creou un novo estilo de vida, sino unha ética comparable, compatible coa vida nunha sociedade anarquista. A escola que se está construída en Aritkuren é un poderoso símbolo de isto. Certo número de arenas viven en Aritkuren e nas outras vilas. O seu medio ambiente xa ofrece unha grande cantidad de oportunidades de aprendizaxe, pero hai outros moitos desexos de crear un entorno educativo formal e de emplear a oportunidade de métodos alternativos de ensinanza nun proxecto que pode ser accesible aos nenos de toda a región. Como a escola indica, os povos autónomos violan o estereotipo da comuna hippie como un intento de evasión e de crear unha utopía nun microcosmos en lugar de cambiar o mundo existente. A pesar do seu aislamento físico, estes povos están moi involucrados no mundo exterior cos movimentos sociais que loitan por cambialo. Os residentes comparten as súas experiencias na creación de colectivos sostibles con outros anarquistas e con colectivos autónomos en todo o país. Moitas persoas divídense cada ano entre povo e cidade, equilibrando unha existencia máis utópica coa participación nas loitas en curso. Os povos tamén sirven como refugio para os activistas que toman un descanso da vida da cidade. Moitos dos povos levan a cabo proxectos que os manteñen involucrados nas loitas sociais. Por exemplo, un povo autónomo en Italia ofrece un entorno tranquilo para un grupo que traduce textos radicais. Do mismo modo, os povos de alrededor de Itzoi foron unha parte importante da resistencia por 20 anos contra o funcionamento da represa hidroeléctrica de Alí. Durante uns 10 anos, a partir da ocupación de Rala cerca de Aritkuren, os povos autónomos en torno a Itzoiz crearon unha rede intercambiando ferramentas, materiais, experiencias, alimentos, sementes e outros recursos. Eles reúnense periódicamente para discutir a axuda mutua e os proxectos comuns. Os residentes dun pobo irán hasta o outro para comer, falar e, quizáis, ofrecer unha docena de plantas adicionais de frambuesa. Tamén participan nas reunións anuais que reúnen as comunidades autónomas de toda España para discutir o proceso de construcción de colectivos hostibles. Nestos, cada grupo presenta un problema que foi incapaz de resolver como intercambio de responsabilidades ou poñer en práctica decisións de consenso. Despois, cada un deles ofrécese como mediador mentre que outro colectivo discute o seu problema, preferentemente un problema que o grupo mediador ten experiencia en resolver. Os povos de Itzoiz son notables, pero non os únicos. A oeste, no Pirineo Aragonés, das montañas de La Solana, conteñen casi 20 povos abandonados. Ao escribir estas liñas, 7 destes povos foron ocupados novamente. A rede entre eles encontra-se todavía nunha etapa informal, e moitos dos povos están habitados solamente por algunhas persoas nunha etapa temprana, e no proceso de renovación dos mesmos. Pero moita desa xente está se movendo ali cada ano, e en pouco tempo podían ser unha constelación máis amplia de ocupacións rurais que Itzoiz. Moitos destes povos manteñen fortes conexións co movemento Ocupa en Barcelona, existindo unha invitación aberta a xente a visitalos, a axudalos, incluso a mudarse ali. Baixo certas circunstancias, unha comunidade tamén pode obter a autonomía que necesita para construir unha forte forma de vida mediante a compra de terras en lugar de ocupala. Sen embargo, a pesar de que pode ser máis seguro, este método crea presións adicionais para producir e ganar diñeiro para sobrevivir, ya que estas presións non son fatais.
Logo, MAI é unha rede de cooperativas e povos autónomos que comezou en Basilea, Suiza, en 1972. O nome no idioma provenzal significa o tempo que poida durar. E ata agora cumpriron co seu epónimo. As primeiras cooperativas de Longo Mai son as granxas Le Pigue-Noyer, Granges-Neuve e San Hipólito, ubicadas cercas da aldea Limans en Provenza. Alí viven 80 adultos e moitos nenos en 300 hectáreas de terra onde se practica a agricultura, a xardinería e o pastoreo. Mantéñense 400 ovinos, aves de corral, coellos, abellas e cabalos de tiro. Está funcionando un garaxe, un taller de metal, un taller de carpintería e un estudo de textiles. A estación radial alternativa Radio Cincine estivo transmitindo desde a cooperativa durante 25 anos cumplidos no 2007. Centos de xóvenes pasaron pola cooperativa axudando e aprendendo novas habilidades, a miúdo gañando o seu primeiro contacto coa vida comunitaria ou agricultura non industrial e artesanía. Dende 1976, Longo Mai fixo funcionar unha cooperativa cun moiño para illar, para fiar en Chantemerle nos Alpes franceses. Usando tintes naturais e a lana de 10.000 ovellas na súa maioría locais, eles fan suéteres, camisas, sábanas e tela para a venta directa. A cooperativa estableceu o sindicato Atelier, unha rede de ganadeiros, e o traballo da lana. A fábrica produce a súa propia electricidade con enerxía hidráulica a pequena escala. Tamén en Francia, cerca de Arles, a cooperativa Mas de Granier encontra-se ubicada en 20 hectáreas de terreo. Eles cultivan campos de heno e olivos nos anos bos, producen aceite de oliva suficiente tanto para manterse a eles mesmos, así como tamén a outras cooperativas do Longo Mai. 3 hectáreas dedícanse ás verduras orgánicas, entregadas semanalmente aos suscriptores da comunidade en xeral. Algúnas das verduras enlátanse para conservalas na propia fábrica da cooperativa. Eles tamén cultivan granos para o pan, as pastas e a alimentación dos animais. Na rexión de Transcarpati, en Ucrania, Zeleniai, un pequeno grupo Longo Mai, púxose en marcha despois da caída da Unión Soviética. Aquí crearon unha escola de idiomas, un taller de carpintería, un rancho de ganado e unha fábrica de produtos lácteos. Tamén teña un grupo de música tradicional. A Red Longo Mai usou seus recursos para axudar a formar unha cooperativa en Costa Rica en 1978, que entregou terra a 400 campesiños en terra que fuxen da Guerra Civil en Nicaragua, o que lles permitiu crear unha nova comunidade e provela por si mesmas. Tamén hai cooperativas Longo Mai en Alemania, Austria e Suiza, producindo viños, construindo edificios con materiais locais ecolóxicos, facendo funcionar escolas e moito máis. Na cidade de Basilea, eles manteñen un edificio de oficinas que serve como punto de coordinación, centro de información e un centro de visitantes. A convocatoria para a rede de cooperación redactada en Basilea de 1972 di en parte: que espera vostede de nós? Que nós, para non ser excluídos, nos sometamos a injusticia e a tolas compulsións deste mundo sen esperanzas ou expectativas? Non nos negamos a continuar esta batalla imposible de gañar. Negámonos a xogar a un xogo que xa se perdeu, un xogo cuxo único resultado é a nosa criminalización. Esta sociedade industrial, sen dúbida, vai á súa propia tumba e non queremos participar. Preferimos buscar unha maneira de construir as nosas propias vidas para crear os nosos propios espazos, algo para o que non hai lugar dentro deste cínico mundo capitalista. Podemos atopar espazo suficiente nas zonas deprimidas económica e socialmente dende onde os xóvenes fuxen en cifras crecentes e só quedan os que non teñen outra opción. Como a agricultura capitalista é cada vez máis incapaz de alimentar o mundo a raíz das catástrofes relacionadas co clima e a contaminación, parece casi inevitable que un gran número de persoas deba volver á terra para crear formas sostibles e localizadas de agricultura. Ao mesmo tempo, os habitantes das cidades necesitan concienciar dende onde ven a súa auga e comida, é unha maneira de facer isto é visitando e axudando nos povos. Unha revolución que son moitas revolucións. Moitas persoas pensan que as revolucións sempre seguen un curso tráxico dende esperanza á traición.
O resultado final das revolucións en Rusia, China, Arxelia, Cuba, Vietnam e outros países foi a creación de novos réximes autoritarios, algúns peores que os seus predecesores, os demais apenas diferentes. Sin embargo, as grandes revolucións do século XX leváronse a cabo por autoritarios con a intención de crear novos gobernos, non abolilos. Agora é obvio, se non o foi antes, que os gobernos sempre mantendrán ordes sociais opresivos. Pero a historia está chea de evidencias de que a xente pode derrocar a seus opresores sen sustituílos. Para iso necesitan a referencia dunha cultura igualitaria ou explícitamente obxectivos, estructuras e medios antiautoritarios e un espírito igualitario. Un movimento revolucionario debe rechazar todos os gobernos e reformas posibles, a fin de non ser recuperados como os moitos dos rebeldes en Cabilia e Albania. Debes organizar flexiblemente de forma horizontal, o que garantiza que o poder non será permanente, delegado aos líderes anclados a unha organización formal como sucedeu coa CNT en España. Por último, debes de ter en conta que todas as insurreccións involucran diversas estrategias e participantes. Esta multitud de beneficiarase a partir da comunicación e a coordinación, pero non debe ser homoxeneizada ou controlada dende un punto central. Esta normalización e centralización non é nin desexable nin necesaria para as loitas descentralizadas, como as emprendidas por los Lakota, os ocupas de Berlín e Hamburgo demostraron ser capaces de derrotar as lentas forzas do Estado. Unha nova etos pode xurdir no proceso de resistencia, xa que encontramos causa común cos estranxeiros e descubrimos as nosas propias forzas. Tamén pode ser nutrido dos entornos que construímos para nós mesmos. Un verdadeiro etos liberador non é simplemente un novo conxunto de valores, sino un novo enfoque para a relación entre o individuo e a súa cultura. Require que as persoas pasen de ser receptores pasivos da cultura a ser quenes participen na súa creación e reinterpretación. Neste sentido, a loita revolucionaria contra a xerarquía nunca remata, senón que continúa dende unha xeneración á seguinte. Para ter éxito, a revolución debe darse en moitos frentes á vez. Non debe traballar para abolir o capitalismo, deixando o Estado ou o patriarcado sen tocar. Unha revolución exitosa debe estar composta por moitas revolucións, levadas a cabo por diferentes persoas con diferentes estrategias, respetando a autonomía de cada unha e construindo solidaridade. Isto non sucederá da noite á mañá, senón no curso dunha serie de conflictos que se acumulan entre outros. As revolucións sen éxito non son fracasos, a menos que a xente perda a esperanza. No seu libro sobre a rebelión popular en Argentina, dos activistas do Reino Unido concluen coas palabras dun piquetero solano. Non creo que decembro de 2001 fora unha oportunidade perdida para a revolución nin foi unha revolución fracasada. Foi e é parte do actual proceso revolucionario aquí. Aprendemos moitas leccións sobre a organización colectiva e a forza e as barreiras da autoxestión. A moita xente abre os ollos do que podemos facer xuntos e que tomando control das nosas vidas e actuando de maneira colectiva, xa sea como parte dun piquete, unha panadería comunal ou un club despois da escola, mellora espectacularmente a calidade das nosas vidas. Se a loita se mantén autónoma e coa xente, o levantamento seguinte terá unha base sólida sobre a cal construir.